aprobación o orzamento xeral do Concello para o ano 21. Vou dar así unhas pinceladas xerais, vale, porque despois xa entraremos en debate e hai algunhas cuestións que xa foron tamén aclaradas na comisión polo interventor, a preguntas dos voceiros dos grupos. Bueno, é un orzamento que se presenta equilibrado, no sentido de que os gastos e os ingresos equilibranse e que cumple ca estabilidade orzamentaria. O importe total do estado de gastos neste orzamento xeral para 2021 é de 9.779,227 euros, tanto no que é o capítulo de ingresos como no capítulo de gastos. Na súa elaboración, dende os servicios técnicos tuveron en conta o marco orzamentario do ano 19 e do ano 20, dado que marcan a elaboración destes presupostos anuais. En canto ás previsións de ingresos correntes, establecese en función do que se prevé liquidar procedentes dos ingresos que se recadaron no 2020 e tendo en consideración o acordo do Pleno Municipal relativo á aprobación das ordenanzas fiscais que van a regular os prezos no ano 2021. Como bichedes, os principais ingresos son o IBI, que ascende a 2.400.000, casi 500.000 euros, o imposto de vehículos, que son 564.000, o incremento do valor dos terreos de natureza urbana, que son 97.000, o imposto sobre as actividades empresariais, que son 167.000, o que se presuposta, e o ICIO, que son 86.000. Despois, bueno, como sabedes, hai pequenas partidas que non vou entrar a detallar para non perdernos un maremágnum de cifras. No que se refira ás tasas, conxélanse na súa totalidade, coa excepción de algunhas que, en base ao COVID e acordos plenarios, pois rebaixanse ou desaparecen. No tocante aos ingresos por outras administracións, a participación nos tributos do Estado, pois calculáronse os do ano 2020, que no caso do Estado vai a 2.924.000, no caso do Fondo de Cooperación da Xunta de Galiza vai a 552.000 e logo hai 338.000 de servizos sociais, o plan concertado, e 38.000 da Diputación dos plans provinciais. Isto fai un total de 3.800.000 que supón casi o 39,4% do orzamento do Concello. En canto aos gastos, bueno, pois ascende ao mesmo capítulo a 9.779.227, mantendo, bueno, pois os servicios públicos básicos, sin prescindir de ningún dos que se están ofertando ata agora. Incrementanse dentro do gasto corrente o gasto social, basicamente, como xa sabedes, pola suba do SAF. Si ben, bueno, como tamén ben sabedes, non vai recollida na súa totalidade as partidas. Hai unhas partidas que se implementarán en función das necesidades co remanente. E despois, bueno, pois hai os servicios clásicos de servizos de auga, saneamento, lixo, conservatorio, que todo eso, bueno, pois vai a ese capítulo. O capítulo primeiro de gastos de persoal ascende a 4.170.000 euros, que supón, bueno, pois o 42,6% do orzamento. Este montante, bueno, explícase polas melloras tanto relacionadas que a RPT como que a suba do 0,9% lineal que lle corresponde este ano. No capítulo 2 consígnanse cantidades suficientes para a compra de bens e servicios en base, pois, un pouco aos contratos dos anos anteriores, e por razón de gastos de funcionamento dos servicios consígnanse cantidades que en principio se prevén suficientes. Si ben, como dixo o interventor na comisión, bueno, pois hai algúns que vai haber que implementar tamén. Fundamentalmente, pois, lixo, auga, bueno, pois hai unha fórmula de eles nos pagan e nos lle pagamos, e sempre queda aí unha compensación, unhas veces é a favor do Concello e outros é a favor da empresa. Este capítulo 2 ascende a 4.733.000 euros, que é o 48,4% do orzamento. A área de gasto social, no que é o orzamento, vai a 890.000 euros. Básicamente, as partidas pois son o SAF, que leva 650.000 aí nos orzamentos, o CIN,
as actuacións de promoción social, emergencia social, o plan de apoio a familias con Alzheimer, diversos convenios que ten o Concello de drogodependencias, subvencións a Cáritas, Cruz Roxa, as DIFICA, as PADISI, bueno, que fan un total de 890.000 euros, como dixen, que supón o 9,3% do orzamento. Despois, bueno, hai gastos que este ano aparecen que nunca solían aparecer, como poden ser gastos derivados do COVID, de materiais que non supoñen unha partida importante, o que é material sanitario e higiénico, valoráronse 50.000 euros, en base un pouco pois tamén aos gastos que se fixeron o ano pasado. É verdad que é unha partida que vai ser moi variable en función de como evoluciona a propia pandemia. O capítulo 4 refírese a transferencias correntes, subvencións e compromisos que temos, pois, ben que a Mancomunidade Turística, a Mancomunidade do Ribeiro, Camiño Miñoto, Eixo Atlántico, e se recollen tamén neste capítulo as asignacións aos grupos políticos. En conxunto supón o 4% do orzamento. Mentres que o capítulo 6 supón o 4,3%, e basicamente pois é para afrontar a execución de obras de infraestructuras novas, adquisición e reparación de maquinaria, mobiliario, equipos informáticos e as infraestructuras existentes. É unha partida que vai bastante minorada en base a que vai ser implementada o que son o capítulo de inversións con remanentes, como xa falamos. Despois van tamén as bases de execución, que, bueno, pois aí basicamente contén a adaptación da normativa xeral en materia orzamentaria, a organización e circunstancias da propia entidade, así como outras necesidades para a xestión, establecendo cantas prevencións se considera oportuna intervención para realizar mellor os gastos e a recaudación dos recursos. Básicamente ese é o orzamento que se trae aquí, e xa, sin máis, dou a palabra á voceira do Bloque Nacionalista, Sofía. Grazas, alcalde. Ben, moi bo día a todos e a todas. O primeiro que vou a decir é o que digo en todos os plenos e a reivindicar a poder compatibilizar a vida laboral ca política, non? Os plenos quedamos en que iban ser pola tarde e son as 9 da mañá. Ben, dito isto, o primeiro que lle vou a plantexar, señor alcalde, é que se retire o expediente dos orzamentos. E vou a plantexar isto porque, bueno, temos aquí, pudémolo ver todos, non con moito tempo, pero estos son os orzamentos, o sea, que é unha copia mala do ano 2020. Neles, nestes orzamentos, podemos comprobar como tan solo participou o alcalde e algúns concelleiros e concelleiras, porque vemos que tampouco participaron todos. Non participou a veciñanza, non participou os sectores afectados por esta crise, nin o comercio, nin a hostelería, nin os pequenos e medianos empresarios. Non participamos ningún grupo da oposición. A única reunión que mantivemos os membros da corporación, bueno, non todos, que foi o luns, este luns pasado, fai exactamente 48 horas, pois, bueno, foi a única reunión que se mantivo para falar dunhos orzamentos que xa estaban camiño do pleno, non? Claro, eu pido que se retire este expediente porque estos deberían ser, máis que nunca, os orzamentos máis participativos da historia do Carballiño. Deberíamos traer a pleno un documento avalado por todos, ou polo menos pola gran maioría. Bueno, e penso que todavía están a tempo, que non é a primeira vez que se retira un expediente e que se podería facer. Non. Bueno, o primeiro vou a decir que despois de comentar como se desenvolveu isto, teño que destacar que o BNG sempre tuvo a man tendida hacia o equipo de goberno
e para colaborar e sumar en positivo, e a vai a seguir tendo sempre, porque no momento no que estamos penso que non é momento de pasar o rodillo de ningunha maioría absoluta. Penso que este momento de crise socioeconómica que estamos vivindo pois obríganos a todos a deixar a un lado pois as discrepancias políticas que poidamos ter e obríganos a remar todos na mesma dirección, pero claro, de pouco vale que nos tendamos a man se do outro lado nadie a recolle. Entón, bueno, pois repito, non se nos dou a oportunidade de facer nin a máis mínima aportación aos orzamentos do 2021. Eu penso, señor alcalde, que esta non é a actitude máis razoable, non facer partícipe a ninguén. Apróbanse, van a aprobar os orzamentos porque teñen maioría absoluta, como todo aquilo que consideran vostedes oportuno, pero máis que nunca este non é o momento do rodillo, e eu pregúntame cal é a lealtade do equipo de goberno co pobo do Carballiño. Ninguna, porque isto, evidentemente, estes orzamentos que temos aquí, que ademais nin moito tempo tuvemos para velos, pero xa só a simple vista vese o malos que son, pois, bueno, é un fracaso da súa xestión. Eu penso que a lealtade co pobo do Carballiño exixe recoller a opinión obxectiva de todos os sectores afectados, de todos os colectivos, de todo o movemento asociativo, e gústelle máis ou menos, pois penso que tamén debería recoller a opinión da oposición. Porque, bueno, repito, aquí non hai aportación de ninguén máis que do señor alcalde e de algúns concelleiros e concelleiras. Entón, vamos a entrar no orzamento e vou a intentar ser breve e destacar solo algunhas cousas, porque poderíamos estar aquí hasta mañá falando do orzamento. Intentarei ser o máis breve posible. Nada máis ver o capítulo 2, 4 e 7, os capítulos de gasto, pois podemos afirmar que, según vostedes, pois o coronavirus non pasou polo Carballiño, pero que, ademais, non só non tiveron en conta a realidade actual, as necesidades actuales da veciñaza do Carballiño, que, como podemos ver, pois non hai un proxecto claro e potente para o Carballiño, porque, claro, temos un orzamento, como decía vostede, dun total de 9.779.000 euros, no que tan só se vai investir un 3,61%, o 352.822. Temos aquí un anexo de investimentos, que o que nos di é que se vai a invertir unhas pequenas partidas, e as que podemos destacar un pouco máis pois son que se vai a facer un investimento na piscina municipal, que se vai a arranxar un tractor e que se vai a reformar, unha pequena reforma na Praza de Abastos. Ese é o proxecto que estes orzamentos destacan. Ben, na piscina municipal o Concello do Carballiño vai investir 58.000 euros, a outra parte vai na poñer a Xunta máis de 100.000 euros para arranxar, como ben dixo vostede na reunión que mantivemos fai 48 horas, unhas pequenas deficiencias nos vasos, perdón. Digo, grandes deficiencias, pequenas. Bueno, o que quero decir é o seguinte, ben, algún día neste Concello vaise apostar por facer unha piscina municipal climatizada como teñen outros concellos de menor entidade co Carballiño, chámese Avión, chámese A Cañiza, chámese, xa non vou empezar por Allariz, un montón de concellos que prestan uns servizos de calidade ás veciñas e veciños dos seus concellos. Aquí non, aquí o que estamos facendo, e podémolo ver, é como se gastan un montón de cartos, porque é unha morea de cartos en parchear unha piscina, en reformala cando se reformou no seu momento, que abre pois 2 meses ao ano, non? Eu non sei se algunha vez lle preguntaron ás veciñas e veciños do Carballiño pois que opinión teñen sobre isto, pero entendo que mellor xa non lle preguntan nada, porque como teñen maioría absoluta, para que vamos a preguntarlle aos veciños
cales son as necesidades. Non, mellor vamos a Ourense ás piscinas municipais. Bueno, e digo isto porque nesta piscina levase gastado bastante máis dun millón e pico de euros. Entón, claro, que non teñamos unha piscina municipal que veña a tirar cartos na que hai e para que este 2 meses aberta ao ano, dos cales só temos 30 días de bo tempo, con moita suerte, bueno, pois esa é a partida máis destacada deste anexo de inversión. Eu non vexo outra inversión en ningunha instalación municipal. Voto de menos algo que anunciaron vostedes para o acondicionamento e reforma do pabillón da Uceira. Dixeron que era algo que xa tiñan moi adiantado, que prácticamente daban a entender que o tiñan garantizado. Eu non vexo a inversión. Se non hai a inversión, non hai a reforma. Vostedes mesmos recoñecían que este investimento era moi importante porque complementaba as instalacións deportivas municipais que, como todos sabemos, están moi masificadas. Nos dábamoslle moitas máis opcións, pero vostedes apostaron por esta, solo nos titulares de prensa. Ben, entón, para non estenderme demasiado, se resumimos esta partida, o Concello do Carballiño para o ano 2021 nos seus orzamentos vai a investir X partidas pequenas en asfaltar, en arranxar un tractor, en arranxar o ascensor e os baños da Praza de Abastos e unha reforma na piscina municipal. Eso que podemos sacar do anexo de inversións que temos nestes orzamentos. Pasamos ao capítulo de persoal. Bueno, volve a subir este ano, non é moito, pero temos un capítulo persoal desbordado, porque está desbordado, porque supón o 42,65% do orzamento, pero claro, non se reflexa eso no día a día do Concello, porque, algo está fallando na política de persoal, cando aquí nunca hai persoal para levar a cabo todo o que se necesita. E vémolo, en todas as contratacións externas que se fan. Eu voulles facer unha pregunta: para cando a oferta pública de emprego? Porque, claro, despois empezamos, xa sei que no seu turno de intervención vai a empezar a decir que si la RPT, que si las vacantes, que non sei que, onde van os cartos? Sabe o solo usted, señor alcalde. Entón, se temos ese orzamentado para persoal, pois gastémolo en persoal e obteñamos o beneficio de ter os departamentos a fulta, que non salimos dela, seguimos igual. Pasamos ao capítulo 2, que son os gastos correntes e servicios, e aquí temos unha partida de 4.733.000 euros que supón o 48,41% do orzamento. Que podemos destacar aquí? Pois moitas cousas, por suposto, porque é a partida de gastos, non? Pero, así a simple vista, en empresas privadas nos mandamos 3,5 millóns de euros, ni máis ni menos. Entonces, podemos ver como ese tan anunciado plan de remunicipalización de servizos públicos non existe, e xa non é que non exista, pero, polo menos, que se vira que se estudiaba a viabilidade de algún servizo público, pero non se estuda ningunha e tampouco vemos nin temos información que se traballe sobre contratos que poden vencer, como pode ser o contrato da auga. Non sei se xa teñen vostedes algo en marcha, se saben o que van facer, se teñen a ben informar a oposición ou tamén van chegar cun expediente dun calado importante como ese e non lo van a zapatear en 48 horas. Agradeceríalle que non o fixeran unha vez máis, porque os orzamentos aquí están. Dixemos que pedimos que precisábamos máis tempo, pero non se nos concedeu. Vale, seguimos cas áreas, seguimos vendo que están descompensadas igual que o ano anterior. Podemos comezar pola área de medio ambiente, parques, xardíns e demais. E, o que podemos ver nesta área, que non hai ningún proxecto, nin para o parque municipal, nin para nada.
exceptuando, claro, a Confederación, que a ver si despois de non sei cantos anos anunciando o tema da Confederación, algún día se pon en marcha. Entón, o Parque Municipal, que teñen pensado vostedes facer co Parque Municipal? Según estes orzamentos, telo abandonado como teñen. O sea, un motor turístico da Vila do Carballiño, vostedes consideran que ten que estar a monte, é dicir, o proxecto do equipo de goberno do Concello do Carballiño para o Parque Municipal ten por obxectivo convertilo nun monte. E, por favor, podíano limpiar, polo menos. Podíano limpiar, pero é que non hai nada. Non hai nada para mantemento. Vostedes, bueno, polo que podemos ver todos, tanto no Parque Municipal como en todas as rúas, a súa xestión podémola resumir en cintas de protección de policía local, de protección de policía local, e vallas e volardos. Ahora están de moda los volardos. Bueno, digo que non hai ninguna inversión porque a partida é exactamente igual a do ano pasado. O único que cambia pois é ese proxecto tantas veces anunciado da Confederación, de que, vamos, ese paseo do río Arenteiro, vamos, cada vez eu penso que o orzamento que hai para ese proxecto non vai a ser suficiente, porque claro, cada vez está máis deteriorado e cada vez necesita máis arranxos. E por que necesita isto? Porque non hai mantemento. Non hai mantemento nas instalacións, non hai mantemento nos espazos verdes, non hai mantemento en prácticamente nada. Ben, outra partida que podemos destacar é a de fomento do emprego. Nesta partida o que podemos destacar, quería decir, é, bueno, que sí, aquí volve a haber a partida que si Obradoiro, que si tal. Eu pregúntolle, teñen pensado vostedes apostar polos obradoiros e o programa integrado de emprego ou van a volver a perder outro obradoiro que xa sería o cuarto? Porque claro, non é son 1, 2, 3, que si o calculamos, pois bueno, deixamos de traer 1 millón de euros para o Carballiño, máis ou menos, e deixamos de apostar polos postos de traballo, deixamos, bueno, pois de fomentar e de esforzarse no emprego. Vale. Decía vostede, señor alcalde, na súa primeira intervención que aumentaba a área de gasto. Bueno, a área de gasto, sí, aumenta por o servizo da axuda no fogar, pero, vamos, a área máis importante neste momento en todos os concellos e en todo o mundo, que son os servicios sociais, bueno, pois deben ser só importantes para o resto, menos para vostedes. E por que digo isto? Que non, vamos, non apostan polos servizos sociais, por a área social. Vou a dar 2 datos solo, porque podería estar aquí falando hasta mañá. Pero o ano pasado había unha partida en emerxencia social, que ademais, pois moi coherentemente, aumentamos, e había unha partida de 40.000 euros, vale? Bueno, sabe vostede canto gastaron en emerxencia social? Sabe, ou debería sabelo, señor alcalde, vostede e o seu equipo. 3.182 euros. O Concello do Carballiño en emerxencia social, en medio dunha pandemia, gastou 3.182 euros, vale? Tiñan vostede unha partida para axuda no fogar de 960.000 euros. Gastaron 558.000 euros. Claro, xa sei o que me van a respostar. Que pola pandemia os usuarios deronse de baixa e demais. E eu pregúntome, onde está a axilidade a hora de tramitar as altas desa lista de espera que hai dun montón de familias que están agardando a que se lle preste ese servicio? Pois isto o único que ocasiona, vamos, perxudica tanto a esas persoas que están en lista de espera como as traballadoras, evidentemente. E a vostedes, pois, tanto lle deu que lle deu o mismo. E despois, vamos, xa o colmo
colmo dos servicios sociais do Carballiño e da xestión deste equipo de goberno é que se habilite unha partida de 120.000 euros en axudas ás familias e vostedes teñan a desfachatez de non sacar as bases, porque nun pleno dixeron que as bases estaban feitas e publicadas, e iso é mentira, e sábeno igual que a min, que iso non é certo. Entón, axudas ás familias? Cero, porque a subvención non se, nin tan siquiera se sacaron as bases. Ben, seguimos. En cultura, bueno, igual que o que se está facendo hasta ahora, promocionar a cultura para este equipo de goberno, contratar empresas e repartir subvencións, nin máis nin menos. A única diferencia que podemos ver nos importes é que antes había un traballador e agora xubilouse, entón podemos resumilo así. A área de deportes, para a promoción e fomento do deporte, bueno, pois aquí temos que decir que menos mal que cando vin os orzamentos estaba sentada, porque claro, práctica habitual deste equipo de goberno, fomento do deporte, repartir subvencións a dedo. Eso é o primeiro, subvencións directas, a dedo, al máis puro estilo Baltar. Entón, eu mirei o papel 40 veces, xa non sei onde teño o anexo de inversións, de subvencións, e vexo que o Concello do Carballiño no ano 2020 gastou en fútbol máis que en axudas aos autónomos, aos hosteleiros e aos comerciantes. Claro, se tú colles o anexo de subvencións e ves que o Club Deportivo Arenteiro se lle siguen mantendo 85.000 euros en plena pandemia, isto é indecente. É indecente, porque, señor alcalde, eu pensei que vostede era de esquerdas, pero penso que non. Está baixo unhas siglas que se presupón que son de esquerdas, pero gastar 85.000 euros no Arenteiro e 142.000 euros nos sectores afectados por esta pandemia é un escándalo. Claro, este ano 85.000 euros para o Arenteiro e 6.200 euros para o centro comercial aberto. Explíquenllo vostedes as veciñas e veciños do Carballiño, porque penso que están bastante interesados inda que non falaron con eles, co Arenteiro falaron, pero co resto non falaron, porque aínda que non tuvemos moito tempo de facer as cousas con calma, como somos responsables, falamos cos colectivos. E algún deles todavía ten a boca aberta. Entón, home, poderían falar con eles e explicarlle por que se lle mantén a subvención ao Arenteiro en plena pandemia. Isto, pois, o que quere decir é que as prioridades do señor alcalde e do seu equipo pois son el fútbol. O fútbol aquí move o que non está escrito. Eso, por ahora, é o máis destacable desa partida. Bueno, cando decía que lle dan 85.000 euros ao Arenteiro, bueno, claro, hai que... a ver, eu vou a intentar ser breve, pero tamén hai que explicar que se lle dan 85.000 euros ao Arenteiro, pero non son para a escola base, porque agora diremos que é para a escola base. Non. Isto é para financiar o primeiro equipo. Dende aquí, desexolle, vamos, e doulle, e felicito a Arenteiro que este que suba a segunda, quero decir, pero bueno, houve outros equipos que tamén subiron así, ascenderon de categoría a golpe de talonario. Eu penso que ese non debe ser o caso do Concello do Carballiño. Entón, o CCA dáselle 6.200 euros. Home, non sei, pero demostraron que máis xa non poden traballar polo comercio do Carballiño, no sentido de que este ano traballaron para os seus asociados e para os que non son asociados seus, porque o Concello do Carballiño, a área
do Concello do Carballiño non quixo pois facer o traballo que tiñan que facer. E entonces vostedes deronlle X cartos e dixeron aí tendes e a traballar para todos. E eles fixeron un esforzo moi importante e un traballo moi importante, e o que non se pode facer é que si eles o único que pretenden, que xa non piden máis que se lle manteña a subvención que tiñan, que era de 13.000 euros, pois agora vostedes vai e diganlle, no, con 6.200 estades máis que cubertos. Porque claro, 6.200 para o CCA, pero que fan polo resto dos comerciantes e dos hosteleiros que non pertenzan a esa asociación? Ou traballan eles para todos, ou, bueno, pois seguimos na mesma dinámica. Agora quero destacar tamén en turismo, na partida de turismo, volven a ir 12.000 euros para o Muiño do Anxo. O ano pasado había unha partida igual e dixo vostede que eso xa estaba, nada, prácticamente para abrir, para poñer en funcionamento, non quedaba nada, e que tiñan uns animaliños guardados na nave. Non sei, se morreron uns animaliños de fame, temos que volver mercar os animaliños, porque outra vez 12.000 euros para o Muiño do Anxo. En fin. Bueno, como os orzamentos se compoñen de gastos e ingresos, pois, por facer unha referencia aos ingresos, pois destacaremos que no capítulo 1 sube gracias a que o noso alcalde sube o IBI. Claro, en plena pandemia o máis interesante é subirlle os impostos aos veciños e veciñas do Carballiño e a todos os afectados por esta pandemia, evidentemente. E agora, para rematar este primeiro turno, bueno, decir que xa sabemos, dentro do BNG, xa sabemos cal vai a ser a resposta que nos vai a dar o alcalde durante este pleno para todo, que vai a ser unha palabra máxica. Vostede, a todo o que se lle vai a preguntar, vai a ser remanente. Eu voulle a pedir, porque yo pedín na comisión, pedínlle que nos facilitara pois un borrador, algo desas modificacións que ten pensado facer vostede con cargo remanente. Bueno, por pedir tamén pedín, cal era o importe, e, bueno, sí, 4 millóns, non sei, bueno, a ver, veremos, e entón, bueno, máis ou menos será ese, aproximadamente, unha vez que teñamos a liquidación, pois xa temos o importe final, e gustaríame saber, pois, cal vai a ser ese importe e cales van a ser esos compromisos que ten este equipo de goberno para materializar, porque claro, como temos unha lista interminable de compromisos adquiridos, pois pregúntolle, quenes van a ser os afortunados que lle toque a lotería do remanente? Porque agora vostede convertiu o remanente nunha lotería, porque, como as matemáticas son exactas, hai máis compromisos que remanente. Neste primeiro turno, nada máis. Moitas grazas. Gracias, Sofía. Adolfo. Moi bo día, moitas gracias. Bueno, aquí estamos nun novo pleno de orzamentos e a verdade é que bueno, pois non podemos facer máis que estar abraiados, non? Estar moi sorprendidos do que hoxe se propón aquí e da documentación que podemos analizar, pois do que subxace, do que se extrae do acontecido nestes últimos meses. Estes días chegamos a escoitar ao propio alcalde dicindo que, bueno, que este era un trámite, que este pleno realmente, bueno, xa está todo pescado vendido, non? Que está todo comprometido, os cartos que veñen hoxe cos orzamentos que son os de todos os anos, que normalmente non hai esa lotería como definía a voceira do bloque do remanente, pero este ano, que máis gas? En total, o único que imos decidir aquí é como se xestionan 9.800.000 euros. O único que imos decidir aquí é cales son as prioridades deste goberno para o ano 2021. Non, eso non é importante. Alcalde, cando vostede di que xa está todo comprometido, como sempre di unha media verdade, porque eu molesteime en sacar os datos e eliminando o capítulo 1 de persoal, eliminando o gasto da auga, do lixo, da luz, da axuda no fogar, da canceira, do xantar sobre rodas, da galiña azul, do bodía familia, da piscina, o gasto de teléfono, o gasto de seguros, o gasto do conservatorio, todos os gastos que son fixos, que de alguna maneira son inamovibles, aínda que en algúns se podría aforrar, ao millor basándose en remunicipalizacións, siguen quedando máis de 2.200.000 euros
que aquí hoxe van a quedar definidos en que partidas están e a que os queren destinar vostedes. Pero vostedes insisten en que isto ten tan pouca importancia o que imos a facer hoxe que nin siquiera é necesario cumplir o seu propio compromiso de darnos a documentación con 20 días de antelación. Porque o dixo vostede aquí no pleno, que cando foron documentación importante que nos darían con 20 días. Deronnola co mínimo que marca a lei, como sempre. Pero ainda así, bueno, pois estuvemos facendo o que pudemos e traballando e sacándolle horas de onde non as había para poder analizalos. Para vostedes son tan pouco relevantes que nin siquiera, bueno, convocou de mala gana a Mesa Xeral de Negociación cos sindicatos, que sabe que a negociación é obligatoria, non houve tal cousa, xa o ano pasado pasou o mesmo, e o Consello de Participación Cidadá, o sea, un consello que para darlle transparencia, para darlle participación aos colectivos na elaboración dos orzamentos, tratounos igual que nos tratou a oposición, cunha patada, como teño maioría absoluta, dame igual que vos parezca ben ou mal. Home, senón non se entende citar aos colectivos veciñais un día laborable ás 11 da mañá. Eu, polo menos, non o entendo. Pois nestes días que tivemos para ver os orzamentos, para analizar os documentos, chegamos a unha conclusión que, bueno, é máis ben unha dúbida, é dicir, unha pregunta. Vostedes saben que aí fora hai unha pandemia? Son conscientes do que está pasando aí fora, na rúa? Porque vendo os orzamentos que propoñen e o que nos traen, penso que non poden estar saber de verdade ou ser conscientes do que está pasando aí fora e da desesperación que hai en moita xente, da situación que están vivindo os hostaleiros, os comerciantes, os autónomos, porque senón non se entende isto que traen aquí. Traen os mesmos orzamentos do ano pasado. Os orzamentos de hai un ano, cando era outro mundo, no que non había pandemia, no que non había a situación que hai agora, e vostedes, para decidir o futuro de 9.800.000 euros, traen exactamente os mesmos. Non sabemos xa se nugalla, se desprezo, que lles dá igual todo, ou, bueno, tamén pode ser o que insistiu Sofía moito en comentar, que o van a fiar todo o remanente. Oxe, todo o que digamos vai quedar diluído porque vostedes van a arranxar todo co remanente, aí onde van pendurar todos os problemas, todas as promesas, etcétera, etcétera, etcétera. Pero, bueno, ao final explicarei por que teñen que ter, igual incluso lle debería caer a cara de vergoña ao venderlle aos veciños o remanente, sinceramente, porque non é normal que agora mismo estemos plantexando que ten este concello máis remanente que o ano pasado, pero eso explicarei no final. Mire, sinceramente, o que tiñan que facer aquí hoxe é disculparse por a xestión que fixeron no 2020, falo a nivel económico, xa non vou entrar no resto, pero a nivel económico e de xestión do orzamento. Deberían disculparse pola xestión do 20, pero non veñen a eso. Veñen aínda a incidir que no 2021 vai ser igual ou peor. Mire, cando decimos que son os mesmos orzamentos do ano pasado é fácil de comprobar, por se acaso alguén ten dúbidas e este fala por falar. Non. Miren, quitamos as partidas do capítulo 1, vale? Que son partidas de capítulo de persoal, que esas son inamovibles, e o orzamento do Concello de Carbeño conta con 226 partidas. 226 partidas con nomes e apelidos. Isto é para gasto de mantenimento de instrumentos, isto é para gasto de mantenimento de xardíns, isto é para pagar unha cousa ou a outra. Das 226 partidas, nos orzamentos do ano 2021, os primeiros que presentan despois da pandemia, só hai 13 partidas novas, de 226. Todo o demais é exactamente igual que o ano pasado. Pero, claro, é que, podíamos decir, desas 13 partidas, bueno, hai cousas... Non. Todas son de obras ou técnicas e só hai 2 partidas que mencionen expresamente a COVID neste orzamento. De 226 partidas, só 2 mencionan a COVID. É preocupante. Vou intentar ir rápido desmenuzando algunhas das cousas que máis nos chamaron a atención, pero de entrada, falando dese capítulo 1 de persoal, que o ano pasado nos parecía exagerado, porque eran 4.128.000 euros, pois este ano son 4.170.000. O interventorio e o secretario queixanse constantemente da falla de persoal para facer cousas. Hai que contratar a elaboración dos pregos de axudas a empresas que fotocopian as bases de TUI porque non hai xente para facelas no Concello. Os policías triplican turno. As horas de axuda no fogar non se dan porque non hai persoal para dar as altas. Eu non entendo nada. Por que non se cubren postos de xeito interino, desas vacantes que hai nas bolsas, e se dota de persoal a este Concello se ao final os cartos estánse gastando? Por que non se modifica a RPT xa para incorporar a xente que está pendiente, porque por terceiro ano consecutivo lemos as mesmas cousas? É que está o concelleiro moi ocupado perseguindo os barredores?
Está moi ocupado na moto, pensando que me gustaría saber se o fai con todos os departamentos, porque, claro, abusar dos débiles, eso é fácil, ou dos que son temporais. Ao mellor, con quen hai que atreverse a decir as cousas é con outros. O mismo trato para todos é o que hai que dar. E se alguén incumple, o camiño é fácil, apercibimento e expediente disciplinario. Non fai falta ir de matón por ningún lado. Miren, o anexo de temporais non se corresponde para nada ca realidade. Comentámoslo outro día e o interventor deu unhas explicacións, pero que non me parece normal é que teña que facer todo o interventor, é que teña que facer todo o secretario. Porque saben que máis, tal vez sexa o máis destacado do capítulo 1? Que o goberno do Partido Socialista do Carballiño, os membros do goberno do Partido Socialista do Carballiño por H ou por B, costan ya a este Concello máis de 120.000 euros. Das arcas municipais, sen contar o que se cobra noutras institucións. 120.000 euros ao ano, nunca tal cousa se deu no Concello do Carballiño, nunca un goberno costou tanto, e creo que os cidadáns están no seu dereito de pedir algo máis a cambio. Pero están moi lonxe do que a cidadanía precise. Miren, vimos de afrontar seguramente o ano máis difícil que moitos de nos lembramos, o 2020, un ano marcado absolutamente pola pandemia. Non fai falta explicar xa, as tendas pechadas, a hostelería pechada, os autónomos na casa, un parón económico brutal. En maio, con toda a boa fe, sentámonos todos nunha mesa e acordamos crear un escudo de protección social, no que todos puxemos da nosa parte. Entendimos que tiña tres eixes: as axudas ás PEMs, autónomos, hostaleiros e demais, as axudas sociais para as familias e o emprego. Para nós entendíamos que eran os tres eixes fundamental. Bueno, pois empezamos polas axudas. Dentro de 15 días hai un ano que comezou a pandemia e levanse dado 142.000 euros de 360.000. Un ano despois a primeira fase está sin rematar. Eso sí, claro, alcalde, ahora nos falará de remanente. Claro, deses 360.000 euros, como só se deron 142.000, vostede ten máis remanente. Claro, así ten remanente calquera. Así podo volver vender os mesmos cartos o ano que ven. Os que xa vendín o ano pasado, como non nos din, o ano que ven volvolle contar a milongo aos veciños de que vou a poñer moitos cartos en riba da mesa. Falamos do comercio, falamos do centro comercial aberto. Comentounos, Sofía, resolveron a papeleta do bono comercio. Sacaronlle de enriba o problema da páxina web que vostede nos vendeu, que a páxina web de venda online, que aí va a facer o centro comercial aberto porque así é máis rápido. Creo que non fai falta comentar nada. E este ano, despois de que se comeran todo eso, despois do que levan traballado, despáchanos vostedes con 6.200 euros. E outra pregunta, falaron con eles? Falouse con eles para decidirlles canto se lle iba a poñer de subvención? Ou foi xa, como en todos os colectivos, a feitos consumados? Poñemos ya mesmo do ano pasado e que tiren. E despois xa negociaremos ou xa lle venderemos que ten arranxo posterior. Outra cousa que é moi chamativa, por suposto, que non quero esquecer, porque a concelleira xa falamos algunha vez desto e debería tomar nota. En todo o ano, coa que caeu, coas necesidades que hubo, non como unha soa mesa de comercio. Non é normal. Segundo eixe, o emprego. No ano 2019 perderon un obradoiro. Como lles pareceu pouco, no 2020 decidiron mellorarse, superarse e perderon 2 obradoiros e o Plan Integrado de Emprego. Estos son 1.300.000 euros en proxectos e formación que deixaron de vir ao Carballiño. E o alcalde levo todo o mes dándolle voltas á súa frase do pleno pasado. Eu creo que é moi desafortunada e que debería matizar. Porque non pode ser, que rexeitanos a moción, por suposto que pode ser, está no seu dereito de considerar prioritario o emprego ou as festas. Eso vostede pode pensar o que considere e votar o que considere. Pero non pode decir que a xente está a falta de formación. Porque vostede pediu os cursos, pediu os obradoiros, pediu os plans e non llos deron. A ver se vai resultar que a xente solo estaba interesada pola formación cando vostede traballaba nos obradoiros. Cousa que non se vería moi xusta. Acordamos nese acordo de maio un plan de emprego municipal de 80.000 euros. Vostedes convertérono en contratacións do Concello a través de plans de colaboración social como se viña facendo todos os anos. Ou seja, nada de nada de nada. Non gastaron prácticamente nada desta partida, co cal, evidentemente, máis remanente para vender agora. Para este ano, bueno, non vou entrar en cousas que do interventor porque xa teremos tempo de falalas, pero sabe canto lle adican no orzamento do 2021 a emprego? O 0,3%. Pouco máis se pode engadir. Pois se todo isto do famoso escudo social que íamos crear para axudar aos nosos veciños, se todo dá medo, non lle conto nada as partidas de política social. Estas que deben ser as principales ferramentas para axudar aos nosos veciños, para axudar aos que máis o precisan, pois quedaron como quedaron. Mire, vou repetir un dato que xa deu a compañera do bloque, que acordamos que as modificacións poñerlle 40.000 euros a emerxencia social.
entendíamos todos que facía falta, que a xente que se iba quedando no paro, a que se estaba nunha situación complicada pasaba a unha situación precaria, pois de 40.000 euros deronse 3.182. Este Concello, en todo un ano, só foi quen de dar 3.182 euros de emerxencia social. Ou moi ben está o Carballiño ou vivimos en mundos diferentes. Pero claro, por suposto, de 40.000 que había a 3.000 que se deron, máis remanente para vender. E agora virános co remanente porque yo negou os veciños o ano pasado e agora vai yo volver vender. Miren, seguimos cas partidas de política social. Había un plan de axuda a familiares con Alzheimer que chegou a poñerse en 30.000. Este ano vai xa a 10.000. Por qué? Xa non hai esa necesidade, xa non hai ese problema. Claro, por suposto, dos 30.000 é certo que só se deron 16.000, pero hai máis remanente. A partida de atención á terceira idade, que o ano pasado foi de 30.000 euros, este ano desaparece. Pásalle como o censo dos maiores. Falouse moito del, pero non existe. Nunca chegou a haber un censo de maiores e nunca chegou a haber intención de dar partidas de axuda á terceira idade, porque non se deu nada. Claro, eso sí, máis remanente. E este ano non fai falta. Estamos no 2021. Os nosos maiores, pois, xa miraremos pouco a pouco como imos facendo con eles. Os que non teñan dereito a axuda no fogar, porque ademais non damos horas, pois que se busquen a vida. E, por suposto, o recurso que buscaron, como fan sempre, para quitarse problemas de enriba. Tiñamos o acordo dunha subvención para as familias, de crear unhas bases, de publicalas, por suposto non se fixo nada deso, e acordaron a última hora, decir, vamos a colocar o problema a Cáritas e a Cruz Vermella, e que les arranxen. Bueno, bien, pero que nin eso saiu ben, nin eso se fixo ben. Porque, miren, Cáritas e Cruz Vermella, cada un deles, tiñan 29.000 euros dentro do mes de outubro, quero lembrar, para axudas. 9.000 euros cada unha, que era o que tiñan inicialmente, se non lembro mal, ou polo menos despois da primeira modificación. Entonces, o que subxace de todo isto, aparte de que, lóxicamente, eso xenera remanente, volvemos ter máis remanente para seguir vendendo aos veciños, que de 100.000 euros entre a partida de emerxencia social, a de Cáritas e a Cruz Vermella, que vostedes puxeron, en teoría, en riba da mesa, para axudar as familias do Carballiño, deronse 20.000. De 100.000, deronse 20.000, pero titulares poden seguir vendendo. Para nós isto, na situación que está este pobo, na situación que está a xente, a nosa xentiña, como di algún concelleiro, é un fracaso absoluto e teñen que facerse mirar. Teñen que averiguar que pasou, porque isto, dende logo, é moi difícil de entender. Iso sí, política social. Gastaron 5.463 euros da partida de actuacións e espectáculos de acción social. Algo que debería explicarse. 5.400 euros da partida de espectáculos, 3.182 euros da partida de emerxencia social. Creo que o que saiba ler mínimamente estes datos xa se dá conta. Eso sí, hai unha partida só que sube en política social este ano, que volve a recuperar a súa antiga cantidade de 15.000 euros, a que non saben cal é. Actuacións e espectáculos, por suposto. O Servizo de Axuda no Fogar, como xa o comentou Sofía, non vou parar moito, sencillamente consignáronse 960.000 euros para cubrir as horas que dá a Xunta, e só se gastaron 558, por suposto, máis remanente. Non será problema de que non haxa necesidade, pero bueno. Este foi o escudo social que acordamos en maio, que a priori tiña que axudar moito os nosos veciños, e que vostedes converteron nun escudo de cartón, nun escudo que non axudou prácticamente a ninguén. Non cumpriron prácticamente nada do que acordamos. De máis de 30 acordos cumpriron 4 contados. E que queren que lles conte? Que nos felicitemos aquí, que digamos que ben vai todo. Veña, vámonos volver sentar para ver que facemos outra vez este ano co remanente. Vamos a tomar o pelo aos veciños outra vez. Dar titulares de 1.000.000, de 1.300.000, que veña o secretario xeral do PSDG a decir Carballiño e Jauja, e agora vemos as cifras e isto non hai por onde coller. E siguen castigando cas súas políticas outras áreas, siguen castigando, non é a única. Miren, o rural, eu estou convencido de que a concelleira, que me consta que é unha gran traballadora, non pode estar de acordo con estes orzamentos. Suben todas as festas e interesanlle todas as festas menos a do rural. Festeixos populares nas parroquias, tiña 4.500 euros o ano pasado, esa sí, esa desapareceu. Nas parroquias non fai falta facer festas, xa facemos todas no Carballiño. Os circuitos culturais no rural pasaron de 3.500 a 1.500. Tamén, tampouco a cultura no rural. O mantemento de infraestructuras no rural baixa de 30.000 a 21.000. As partidas para locais sociais que se usaban no seu día para axudar aos colectivos, sobre todo das parroquias, a mantemento dos seus locais, nin se deron, nin se van dar. Hai 10.000 euros que, por suposto,
remanente, máis remanente. E agora, pois xa veremos como vendemos. A partida máis grande que hai en medio rural é de 22.000 euros para arranxar un tractor, que o ano pasado xa levou 10 ou 12.000 euros en arranxos. Igual hai que plantexarse un renting e mercar un, porque se está pagando de aluguer. Isto é todo o que vamos facer para o medio rural. Bueno, claro, ahora venderanos que en remanente xa dixo nunha radio 1,5 millón, nun periódico dixo 1 millón, non sabemos moi ben o que nos dirá hoxe e as cifras que dirá, porque cada día nos din unhas diferentes. Por certo, tampouco salen nada ben parados nas súas propostas aos parques infantís. Eu creo que teñen algo freudiano contra eles, algún tipo de trauma ou algo contra os parques infantiles, en aquel famoso virólogo do que nunca se supo lle recomendou que os mantiveran pechados todo o ano. Inda así, foron capaces de chamuscar neles 16.700 euros en reparacións de parques infantiles, estando pechados prácticamente todo o 2020. Pero, alcalde, aquí teño que pararme. É dicir, pareceme moi grave o que pasou outro día na comisión informativa. Agora voume dirixir a Ricardo e a Sofía, porque quero que me confirmen, a ver se eu entendín mal. O alcalde outro día, a pregunta expresa feita por min sobre a subvención da avenida da cuberta do Parque Infantil da Avenida Compostela, dixo que esa subvención non se chegara a pedir, que non chegara ao Concello, verdad? Sí. Dixo que non chegara ao Concello. Dixo que non chegara o permiso. Non, vostede dixo que non chegara a subvención, señor alcalde. Eu preguntei exactamente, dixenlle, pero perdeuse a subvención. E vostede dixo, cando lle dixen, pero perdeuse a subvención, dixo, non, xa non se chegou a tramitar porque non había eso, non estaba legalizado, non había licencia de Adif. Dixo literalmente eso na comisión informativa, señor alcalde. Non pode mentir nunha comisión informativa. Como non se vai a acordarse 4 días antes, asinou vostede un decreto 4 días antes, volvendo a pedir a mesma subvención que xa se perdeu. Os 30.000 euros chegaron ao Concello do Carballiño, estuveron nas contas. Está aquí escrito noutro decreto asinado por vostede, señor alcalde. Voullo ler, é moi fácil. Visto o expediente 260/2020 de xestión onde consta notificación de resolución de concesión de subvención ao Concello do Carballiño para o proxecto denominado Creación da Cuberta para o Parque Infantil da Avenida de Compostela, a Xunta doulle 30.000 euros, mandoullos, estuveron nos orzamentos e non sabemos polo que esa subvención devolveuse e este ano volve a pedir. Pero é que a comisión foi o día 22 e vostede asina isto o día 18. Como nos poden ganar na comisión informativa? Alcalde, por favor, é gravísimo que minta así alegremente nunha comisión informativa. Non diga nada como fai habitualmente. Pero non minta así, o sea, perdeuse outra subvención, bueno, unha máis, pero non sei que me parece máis grave, porque de perder subvención xa é rutina. Pero que nos mintan unha comisión así, porque se perdeu unha subvención de 30.000 euros, é moi grave, sinceramente é moi grave. Pero, bueno, estas cousas a vostedes non lle teñen importancia. Agora vou falar das áreas que sí lle teñen importancia, das áreas nas que vostedes consideran que hai que poñer todos os recursos posibles. Entonces, chegamos, como sempre, a festexos. E festexos temos que este ano ten 218.000 euros. As partidas de festexos teñen 218.000 euros. E agora sairá seguramente o voceiro do goberno e diráme, non, pero é que a partida de aluguer de material e iluminación e son, ou as partidas de actuación e espectáculos non son de festas. Bueno, pois se actuacións e espectáculos non son de festas, os veciños tampouco necesitan absolutamente nada máis. Este ano gastaron 115.000 euros destas partidas, está explicado. Aluguer de material de iluminación son outros. Transferencias para camisetas, carnaval, demais. Actuacións e espectáculos. Festas do setembro, que efectivamente esa non lle tocaron. Actuacións e espectáculos de acción social e festexos populares. Destas partidas, no ano 2020, que caeu 115.000 euros. Por certo, non estamos contabilizando o gasto en prensa para promocionar festas que non houbo, que estou seguro que cando vexamos as facturas da prensa levaremos máis dunha sorpresa nese sentido. Pois miren, 218.000 euros coa que se ven, co que estamos falando que se destina a políticas sociais, non habendo nestes orzamentos nin un só euro de axudas a hosteleiros, a comerciantes, a PEMES, non habendo absolutamente, a mí pareceme desafortunado, porque non sabemos se vai haber festas, eu creo que ninguén o sabe, nin vostedes saben se vai haber festas, pero sí sabemos todo o que está pasando aí fora, sí sabemos como está a xente. Entonces, se un quere priorizar e hoxe vai aprobar estes orzamentos, o normal sería facelo ao revés. Poñer antes os cartos que necesitan os veciños e despois se podemos poñer festas xa se modificará. Que, como din vostedes, teñen ese remanente fantástico para facer todas as festas que veñan. E que, vamos, só lles falta xuntar esta partida co famoso remanente ben querido seu e facer a festa do asfalto, porque ao ritmo que levamos é o que nos falta. Falaba do gasto en medios de comunicación. Ben feito pode ser unha boa ferramenta promocional, non? Para promover o turismo, para promover determinados eventos, pero como fan vostedes, non deixa de ser unha compravenda de titulares e entrevistas amables. Miren,
Aquí explícase moi ben que ben cumpliron o que acordamos en maio e que ben intentaron tomar o pelo aos veciños do Carballiño. En maio acordamos baixar a partida de gasto en prensa, que era unha barbaridade, de 60.000 euros a 40.000. Acordamos baixala de 60.000 a 40.000, porque consideramos todos naquele acordo que como non ia haber festas e ia haber pouco turismo, non tiña moito sentido gastar eses cartos en medios de comunicación. Entonces, puxémolo en 40.000. Sabe canto gastaron ao final do ano? 63.000. Para que chegamos a un acordo? Para que falamos nada? Para que consideramos? Se vostedes van facer o mesmo, e non estou contabilizando o que hai en extrajudiciais, que xa localizamos outros 2 ou 3.000, é que lles dá todo igual. E para este 2021, 6.000 euros ao centro comercial aberto, prácticamente nada para as familias, nada para a terceira idade, nada para os comerciantes, nada para os autónomos, pero para a prensa, 60.000. Aí queda eso. Estou rematando xa, sei que non lles gusta escoitarme moito, pero estou rematando. Outro reflexo do seu xeito de facer política absolutamente contradictorio co que se dixo durante anos son as subvencións a dedo. Este ano, 385.000 euros en subvencións a clubes e asociacións, casi todas directas, casi todas digitais. Claro, despois dirán, hoxe non estamos decidindo nada. Bueno, pois casi nada. Como poden comprobar, non estamos decidindo casi nada. O peor, falando con moitos colectivos, non falaron con eles. Que a maioría puxeron o mismo do ano pasado, ou casi todos, e puxeron o mismo do ano pasado, sin falar con eles. Pero falamos con colectivos culturais, con colectivos de deportes, con colectivos da área de servicios sociais. Non se falou con ninguén. Non lle preguntaron, tedes idea este ano de facer actividades ou de facer máis proxectos, necesitades máis, chegamos con menos? Non se falou directamente. Que me parece o sumo, que se metan 385.000 euros en subvencións sin falar casi con ningún colectivo. É alucinante, pero bueno, é que pasan cousas como que hai actividades deportivas que o ano pasado non tuveron escolas e siguen cobrando o mismo. E non parece moi normal, pero bueno, claro, o que non se dá tamén é verdad que xenera máis remanente. Vamos a ver, non quedaron cos gimnasios en que llevan dar unhas subvencións. Anunciaron na prensa, fixéronse fotos, prometeronlle el oro e el moro. Donde están? Remanente, claro. Bueno, por certo, isto é un aviso a navegantes, non pretende ser amenaza ni nada, sencillamente que se faga para todo igual. O ano pasado xa tuvemos certos conflictos, hoxe non imos entrar nese debate, porque agardamos que de aquí a aprobación definitiva, porque o van a aprobar hoxe e o van a aprobar na aprobación definitiva, para eso teñen a maioría absoluta, e lles dá exactamente igual todo o que estamos comentando dentro da oposición. Pero revisen as posibles incompatibilidades á hora de votar. Comentei outro día xa un feito que supoño que lle transmitirían á persoa interesada, e miren se hai problemas de incompatibilidades, porque a lei é ben clara. Podo discutirlo co interventor 20 veces, pero se non se aproba este trámite, se non se aproba o expediente de subvencións, non se poden dar as subvencións, co cal o voto dos concelleiros do goberno é fundamental. E a lei di que se hai un interese persoal, non poden votar, teñen que absterse como mínimo. Entonces miren se hai xente con conflitos dese tipo, co Chamos Solamas, co Clube de Patinaxe, co Arenteiro, co Fútbol Sala, compróbeno daqui a lá para que eso non sexa un debate, de acordo, para que non teñamos que meternos nese fregado tamén. E por último vou pechar falando do remanente. O remanente, hai casi un ano, cando nos xuntábamos no mes de maio, falábamos de mobilizar daquela presumía alcalde que tiña un remanente de 4 millóns de euros, eso iba a solucionar todos os problemas. Reunímonos e acordamos mobilizar en dúas fases 1.000.000 casi 900.000 euros, que tiñan que estar na rúa. Un ano despois tiñan que estar na rúa e tiñan que estar sendo de moita axuda a xente. Curiosamente, de ter 4 millóns naquel momento, pasamos a ter 4.300.000, pendiente de algúns equilibrios que haxa que facer a día de hoxe. É dicir, como pode ser que se gastaron 2 millóns de remanente o ano pasado, que non se gastaron, por suposto, este ano haxa máis remanente aínda? Non, o que pasou realmente é que se prometeu e non se deu. O que pasou cas axudas autónomos, fixeron os titulares e fixeron as bases para non dalas, porque non é que non estiveran avisados. Entonces, que vai facer hoxe? Vender o mismo remanente que xa vendeu o ano pasado, exactamente o mesmo. E isto só ten unha razón, alcalde, creo que é fácil de determinar. Vostede o que quere é gastar, efectivamente, o remanente, todo o posible, o máis cerca posible das eleccións. E se pode ser en asfalto, millor, porque lle foi ben a vez anterior e confía en que lle vaya ben esta vez. Non sei se lle vai ir ou non. Isto vendo lembroume moito unha pintada que había no Carballiño, histórica, nunha rúa, non lembro xa de cando, pero era realmente moi chamativa, que decía, alcalde, asfáltame el voto. Pois eso é ao que estamos chegando de novo
no Carballiño. Nesta primeira intervención, nada máis, agardo expectante as súas explicacións sobre moitas destas cousas, entre outras que me aclare de verdade se mentiu ou non na comisión, porque eso sí que sería gravísimo, moito máis alá incluso do resto todo. Ricardo. Ben, bons días a todos. Bueno, o que nos estades presentando o grupo de goberno, o alcalde, mellor dito, ao pleno, ven sendo un orzamento de gasto corriente. Ven sendo o mismo orzamento do ano pasado con moi poucas modificacións. Entendo que ao final vais incorporar o remanente e vamos ter que chegar, como fixemos o ano pasado, un acordo entre todos os grupos políticos para que se poida polo menos cumprir os compromisos que se teñen adquiridos por este grupo de goberno. Por este grupo de goberno e por este pleno, a fin de contas. Estes compromisos non son só co resto de grupos políticos, sino con comerciantes, con autónomos. Perdonade, pero non se oye ben, Non se oye outra vez. A ver. Xa empezamos. Sí, se oye ahora. Ahora sí. Vale, hai que acercalo, entonces. Bueno, pois o que estaba dicindo é que se queredes cumprir os compromisos que tendes adquiridos do ano pasado, non cos grupos políticos da oposición, senón con comerciantes, con autónomos, con todo tipo de grupos, e coa veciñanza en xeral, obrigatoriamente tendes que modificar este presuposto incorporando o remanente, non? E digo isto porque no orzamento non se contemplan partidas para o cumprimento de moitos compromisos que tendes adquiridos. Por exemplo, quedastes o ano pasado que iba a facer o concurso de ideas do Parque Municipal. Eso aprobástelo en pleno, non vexo ninguna partida para eso. O cemiterio, acabámoslo de aprobar, tampouco hai ninguna partida, habrá que incorporalo. Quedastes tamén a proposta do Partido Popular en executar algunha área de reparto. Non sei se os recordades, tampouco hai partida para eso. Van nacer novas obrigas, estou pensando na nave de protección civil, tampouco se recolle. Habrá que facelo. Están sen firmar dende o ano pasado convenios con asociacións, con entidades culturais, que tamén haberá que incorporar. Está todavía eso sin facer. O ano pasado, esta incorporación do remanente tuvo lugar despois de unha negociación con grupos políticos. Espero que este ano sexa igual. E digo que espero que sexa igual porque sabedes que o procedimento de aprobación é, tras a aprobación inicial, que probablemente se aprobe hoxe inicialmente, publicarase por 15 días para alegacións e despois traerase novamente ao pleno. Non temos moito tempo para chegar a acordos. Entón, pídevos que nos poñamos entre todos canto antes para poder facer esa modificación que nós e vos vemos como totalmente imprescindible, xa digo, para cumprir eses compromisos que tendes adquirido. E digo isto por o que dicían os meus compañeiros. O que non pode ser é que o ano pasado nos prometades que teremos os orzamentos con 20 días e os teñamos con 4, non? E volvo a dicir, isto xa non é unha cousa con respecto aos grupos políticos da oposición, é que pasou o mesmo cos sindicatos. Comunicaste, efectivamente, tuvestes unha mesa de negociación cos sindicatos onde vos dixeron o mismo, que isto non é maneira de facer as cousas, que necesitan tamén tempo para velos e poder opinar. De feito, os votos dos sindicatos, se non recordo mal, foron todos a abstención por falta de coñecemento, menos un que votou en contra, non? O mesmo pasou coas asociacións no Consello de Participación. Dáselle con moi pouquiño tempo, é moi difícil que se poidan facer achegas por parte de asociacións. Nós, de todas formas, xa anuncio que vámonos a ter estes presupostos para darlle un voto de confianza ao alcalde, non? Nós esperamos que todo isto se solucione con esa modificación, que se faga canto antes, no prazo máis breve posible. Pero para iso hai que poñerse xa a elo, hai que poñerse xa a elo. Nada máis que se produzca a aprobación inicial, hai que comenzar esa negociación. Espero que comece por unha proposta por parte do alcalde para a utilización dese remanente e que podamos, entre todos, facer achegas a eso, non? Por certo, outro día na comisión xa nos referimos ao superávit ou a cantidade que non se vai gastar en concepto de persoal porque non se vai sacar a OPE, e é evidente que non se vai sacar a OPE.
e que tamén tería lugar unha modificación do orzamento incorporando esas cantidades que non se van gastar. Ven sendo o mesmo que fixemos o ano pasado no mes de maio, non? Facer un cálculo de todas aquelas cantidades que podemos destinar ás necesidades que se teñen contraídas. Digo, como o ano pasado, con excepción dos gastos que recortamos en festas o ano pasado, que me parece que este ano non procede, porque senón xa estaría modificado aquí no presuposto, inda que fora con superávit. Se despois non se gastan porque non se poden facer, sabemos todos que se incorporarían tamén a este ao orzamento ao remanente do ano seguinte, ou se poderían destinar xa a través dunha modificación de créditos. Vale. Entrando xa no detalle do orzamento. En primeiro lugar, temos os ingresos previstos para o ano que ven, e chámonos a atención isto, que sube a IBI urbana un 14% respecto ao ano pasado. Non digo que suba o recibo, non quero levar a error a xente. A recaudación prevista sube un 14% sobre a prevista para o ano 2020. Isto que significa? Por un lado, que se subiu un 10%, e por outro lado, que aumentou o padrón, non? Parece evidente. Ben, eso supón aproximadamente uns 230.000 euros, me parece recordar, non? Sobre o ano pasado. Eu penso, e xa dixemos no pleno das ordenanzas fiscais, que era unha cantidade a que o Concello de Carballiño podía renunciar perfectamente. O orzamento que se presenta este ano vai nos dar a razón, non? Esta é unha cantidade que se podía haber aforrado aos veciños nun momento de pandemia. Eu sei que o alcalde tiña o compromiso adquirido de volver colocar o IBI no 0,54 para este ano, pero tamén as circunstancias cambiaron desde que usted asumiu ese compromiso ao momento en que o fixo. As circunstancias eran outras distintas, estabanse dando subvencións e non parece moi sensato subir o IBI nese momento. Digo yo, por poñer un exemplo, un hostelero ou un pequeno comerciante que estuvera recibindo 1.000 euros de subvención porque tiña alquiler, o que tiña ao lado, se o local era seu, non só non recibía eses 1.000 euros en concepto de alquiler, senón que se lle subía o IBI. Non parece moi razoable. Asumiron vostedes o compromiso de cambiar esas bases, non sei se o van facer ou se se van a adaptar de maneira que sexan máis xustas e cheguen a máis xente, non? As subvencións, pero ese é un tema para outro pleno. En canto aos ingresos, boto en falta outra cousa, que é simplemente que non se incorporou como ingreso as posibles multas COVID. En decembro trouxeron aquí ao pleno un convenio coa Xunta de Galicia para a recadación, esa é unha competencia municipal, xa ou así o dixo o Consello Galego, e o normal é que algunha cantidade se recade. Son consciente de que é moi difícil calcular cal vai ser a recadación porque non houve do outro ano, pero tamén temos que ser conscientes de que algunha cantidade se vai recadar. Entendo que todas as cantidades que se recaden por ese concepto deberían ir destinadas precisamente ás axudas, que a xente sepa que o incumpla, as cantidades que o Concello lle cobre en concepto de multa vanse destinar directamente a gastos relacionados co COVID. Despois está tamén a baixada do lixo, que a baixada do lixo ten a baixada da recadación por lixo que ten lugar precisamente por unha baixada do canon de Sogama, non? Que se aprobou tamén aquí o ano pasado. Sen embargo, non baixa todo o que debería porque se producen novas altas, que supoño que son consecuencia da inspección que se produxo a finales do 19, que aumenta tamén o padrón. Ben, ora xa en canto aos gastos. En primeiro lugar, para traer a masa salarial aquí a este pleno, habría que pasar pola mesa de negociación. Sabemos que se pasou pola mesa xeral de negociación, pero que se pasou dunha forma que se debería evitar. Na modificación para a incorporación do remanente e a modificación de gastos vaise tocar os gastos de persoal, que é o que estamos falando, debería pasar xa con tempo pola mesa de negociación e cambiar o
escoitar polo menos aos sindicatos e que eles teñan coñecemento do orzamento e poidan facer as súas achegas, non? Ben, o que dicíamos antes tamén neste gasto, sí, estamos calculando que é un 42%, pero en realidade todos sabemos que non é o 42%. Por qué? Porque se están cubrindo todas as prazas da RPT, pero, sin embargo, non están cubertas todas, en realidade. E, ademais, tampouco se vai sacar a OPE este ano tampouco, non? Entón, o lóxico sería xa saber cal é a cantidad que vai sobrar sí ou sí, sendo prudentes, para poder incorporalo nesa mesma modificación do remanente. Ben, por último, no capítulo 1 de gastos de persoal, non nos gusta, xa o dixemos moitas veces, o tema de gratificacións e de productividade. Aquí había un acordo neste Concello de facer unha regulamentación para que se soupera quen ten que cobrar a productividade e cales son os conceptos que se podían utilizar para as productividades. Xo dixemos moitas veces, estáse cobrando simplemente por asistir ao traballo unha productividade. Non debería ser así. Este é un compromiso que tamén tiña este goberno municipal e que tampouco se levou a cabo, non? Digo yo para que se poñan en marcha con este tema, porque tamén as productividades e as gratificacións non é o sistema máis axeitado de pago para os traballadores, non? Ben, en canto aos gastos na área de seguridade e mobilidade cidadá, vemos unha partida de 5.000 euros que está destinada a protección civil, e polo que teño entendido sigue sin firmar o convenio con protección civil. O ano pasado xa había axudicada unha partida de 5.000 euros para este fin e non se chegou a pagar precisamente porque non se fixo o convenio. Entón, sería convinte facelo, porque dende maio do ano pasado entendo que hubo tempo máis que suficiente para facelo. Está o tema, con respecto á protección civil, que non solamente se trata da subvención que reciben para os seus gastos, esta subvención de 5.000 euros, senón que tamén está o tema do traslado da nave. Convén xa poñeres a falar con eles para buscar unha solución a un problema que xa ven de atrás, pero que hai que dar solución é rápido, non? En canto ao programa de vivenda e urbanismo, vemos unha partida que é de estudios e traballos técnicos por un importe de 20.000 euros e volvo a dicir, vostedes tiñan o compromiso a unha moción que había presentado o Partido Popular para durante o exercicio 2021 desenrolar algunha das áreas de reparto, que todos consideramos que eso é fundamental para o desenrolo urbano do Carballiño, hai que facer novas calles, etcétera, etcétera. Usted asumiu o compromiso de facelo con cargo ao superávit, recordo, antes do COVID. Entendo que é con cargo ao remanente. Ese é o compromiso que vostede asumiu, non? Espero que o vexamos nesa negociación e comenzar o desenrolo da área de reparto que vostedes vexan máis conveniente, non? Ben, en canto ao benestar comunitario, hai unha serie de partidas relacionadas cos mantenimientos das depuradoras, agua, etc. Penso que no mes de marzo, mes que ven, acaba o contrato con Viacua. Perdón? No, sí, do 22. Do 22? No, acaba ahora. En abril. 21, creo que agora, en abril, en maio. Abril ou maio acaba. Bueno, en todo caso, non o sabemos, non? Pois poñerse as pilas e miralo, porque... Sí, bueno, bien. Pois entonces, recórdolle tamén que hai un acordo tomado polo Pleno de fai 3 anos en que o PP había solicitado que se requerira a Viacua para que dira toda a información sobre o estado da rede de agua do Carballiño. Para que? Para poder sacar un concurso sabendo perfectamente como se atopa. Creo que non se fixo nada deso. Fíxose, sábese. Ben, perfecto. Algo fixo. Bueno, algo fixo. Bueno, pois algo é algo, pero si temos que sacar o concurso este ano, que non nos pase como nos pasou co SAF, que non quedemos en precario, porque despois os problemas multiplícanse. Penso que a experiencia deste goberno municipal cos concursos, cando saca en tempo e forma, pois é boa, non? Verémoslo tamén ao largo do orzamento, que penso que é unha cousa positiva para este Concello, non?
Vemos tamén nesta área en outras varias que dentro do capítulo 2 recóllese, por exemplo, que vexe adiante limpieza viaria, mantenimento de xardís. É convinte reducir estas partidas, porque estas partidas ao final é contratación dun servicio que podía facer o personal do Concello, adaptar os postos de traballo do Concello ás necesidades, non acudir a contratacións cando se están facendo. Eso sería bo facelo. Aquí topámonos co tema do cemiterio, que non leva partida, espero que se incorpore no remanente, e vemos a partida de suministro de enerxía eléctrica, non? Esta partida, que está hoxe en 393.000 euros, o ano pasado eran 469.000. E todo isto porque fixeron vostedes un concurso, que levábamos solicitando. Ben, quedan outros moitos concursos por facer do mismo tipo. Falo, en concreto, por exemplo, poden facer vostedes de combustibles, que facer un concurso de combustibles vai supoñer un aforro claro. Póñanse tamén a iso porque vese que o aforro é importante para este Concello, non? A nós gustaríanos que dentro desto pensaran vostedes en sacar un concurso para mantemento de todas esas vías do Carballiño. Están vendo vostedes que aquí aforran un 20%. Poderían aforrar moito máis que isto, non? Se vostedes contratan con unha empresa o mantemento a medio longo prazo, 5 ou 10 anos, o mantemento de todas as calles. Que unha empresa se ocupa disto. Cales son as ventaxas disto? Home, que se tería sempre ao día o mantemento das calles, non estaríamos con eso. Eu comprendo que desde o punto de vista do grupo de goberno o que non conseguirían é que chegara un veciño, pois a ti arreglo, a ti non che arreglo. Esa é a pega. Pero en canto a efectividade e a longo prazo, está claro que é moito mellor facelo así que andar contratando cada vez unha cousa distinta a empresas distintas e por precios e por calidades distintas. Estamos vendo todos como se están levando a cabo as obras no Concello do Carballiño. Ben, despois, en canto a infraestructuras eléctricas, proxecto IDAE, supoño que os 80.000 euros que estaban o ano pasado, que pasaron a remanente, vanse gastar este ano, non? En canto a melloras eléctricas. Ben, me parece que será así, non? Ben, en canto a medio ambiente, falta o concurso do Parque Municipal. Eu espero que se incorpore co remanente. Espero, non porque sí, sino porque vostede se comprometeu a facelo. Entón, espero que se cumpra o compromiso que ten vostede nesta materia. En canto o convenio coa Confederación de 68.000 vaise facer este ano, supoño. Está licitado. Está licitado xa. Está en fase de... Bien, pasamos entonces á área de servicios sociais e promoción social. Eu non quero convertir o debate sobre os orzamentos do 21 en un debate sobre a execución do orzamento do ano 2020. Pero, bueno, o que se lle digo é que no ano 21 non pode pasar o que pasou no 20. Nós chegamos a un acordo, o cumprimento do acordo que tuvemos desde o punto de vista económico é o 35,71% do que habíamos acordado. O 35,71%. Isto non pode ser. O sea, non pode ser que nós instemos ao Concello que aprobe unha ordenanza de emerxencia social, que presentemos alegacións, que vayamos con toda a prisa para facelo e que vexamos que se gastaron 3.182,86 euros neste tema. Isto non é lóxico. Non é lóxico que se presuposten 40.000 euros para este fin e que acabemos gastando 3.182. Algo falla. Se vostede cree que fallan as bases, cambia as bases, tráias aquí e nós estaremos dispostos a apoyalas sin ninguna dúbida. Pero isto é un tema fundamental. O sea, que no Concello do Carballiño, coa que caeu este ano, podelle preguntar, non, porque son consciente de que usted sabe tamén como a mí. O que pasou con Cáritas, o aumento que tuvo, é que o Concello do Carballiño destinara 3.182, pagara 3.182 euros. Algo pasa, algo está mal. Se vostedes son os que destinaron a eso 40.000 euros, só gastaron 3.182, hai que buscar a solución a ese tema, non? O servicio de axuda a domicilio están presupostados 640.000 euros. Xa dixemos na comisión, gustaríanos saber cantas horas, dixemos xa na comisión, fixemos preguntas,
eu penso que todos os plenos, non? Sobre este tema, preguntándolle cales foron as horas efectivamente utilizadas e cantas horas teñen vostedes autorizadas pola Xunta, porque entendo que, inda que isto supoña un gasto para o Concello do Carballiño, hai que tratar de cubrir todas as horas que a Xunta autoriza a facer, non? Penso que este é un servicio fundamental e que non se pode andar escatimando, que o que hai que facer é chegar ao maior número de xentes e ao maior número de familias que teñen esta necesidade. Espero que tamén teñamos esta información antes da incorporación do remanente. Doulle un dato: o Concello do Carballiño ten menos horas, gasta menos horas en axuda a domicilio que Ribadavia, unha población prácticamente 3 veces inferior. Non, pode comprobar. Algo pasa, falamos sempre de xestión, podémoslo comprobar. Eso son cousas fáciles de comprobar. Ben, o que lle digo, non é un tema para forrar cartos, é un tema para facelo o mellor posible e dar o maior número de horas. Ben, en canto a fomento do emprego, xa dixo Adolfo, perdeuse o obradoiro do 19 por non presentar a documentación e perdeuse o obradoiro os dous obradoiros que habían solicitado no 20, un que era solamente polo Concello do Carballiño e outro cos 4 concellos, cos outros 3 concellos que se presenta sempre. Polo que eu sei, perdeuse por moi pouca puntuación porque o Concello de San Amaro non estaba recoñecido como Concello emprendedor. Ben, bueno, supoño que o sabe usted mellor que a min. Eu o que sei é que o prazo de solicitude do obradoiro deste ano remata o día 3 do mes que ven. Ben, teñen vostedes feita a documentación? A min constame que os outros concellos xa remitiron. Está todo feito? Vale, é enviado, igual ainda non? Bueno, vale. Ben, dígolle, non se lle pase, porque despois é moi fácil botarlle a culpa á Xunta como se foran dados a dedo, porque cando vostedes saben perfectamente que non son dados a dedo, senón que teñen un baremo, non? Pero bueno, espero que este ano non haxa ninguna complicación. Por certo, sabe vostede se o Concello de San Amaro xa adotou o acordo de facerse Concello Emprendedor? Pois pregúntelle, sobre todo, se ainda hai tempo para que se poida levar a cabo eso. Bien, en canto a promoción educativa, en educación, gastáronse dos 5.000 euros previstos para axuda escolar AMPAs, para as AMPAs. Sabe canto se gastaron? 95,55 euros. Cando había unhas bases que deberían haber funcionado. Eu comprendo que o ano pasado se tuveron que facer menos actividades, pero tamén é certo que habíamos quedado en que había que promocionar que as AMPAs fixeran actividades que foran compatibles co COVID, precisamente porque había moitas máis necesidades. Sei que é difícil, Diego, sei que é difícil, pero bueno, isto é unha cousa que este ano, sobre todo dadas as circunstancias, hai que poñer un pouco a elo. En canto a axuda escolar directa, a compra de libros, estaba prevista unha partida de 5.000 euros e gastáronse 3.829. Faláramos tamén de ampliar estas bases, cando se saquen para a compra de libros, sería para o curso xa 21-22, e facelo tamén con outro tipo de material como mandilós, incluso a posibilidade de xustificar por parte dos pais compras de geles ou mascarillas, porque os rapaces necesitan estas mascarillas para o colegio e as AMPAs deberían ter tamén este tipo de material. Facer unha partida específica ou adaptar as bases para que isto se pudiera facer. Ben, en canto a cultura, vemos que baixa o capítulo 1 por a xubilación e por a amortización da praza do funcionario. A nos gustaríanos saber que funcionario ou que persoal do Concello do Carballiño vai facer as funcións de cultura. Cal vai ser o funcionario de referencia en cultura? Creo que é un tema, xa pasaron un tempo, e gustaríanos que isto se solucionara xa, non? O tema do funcionario encargado de cultura. Ben, vemos tamén, ahora xa, dentro da área de cultura, pero de subvencións. É certo que hai unhas subvencións nominativas
Nós dixémoslo sempre, nós somos partidarios das subvencións nominativas, somos partidarios destas subvencións a asociacións que levan facendo as súas actividades durante moitos anos, que teñen unha estabilidade e que necesitan ter esa estabilidade para poder facelas o ano seguinte, non? Pero non por eso podemos suprimir ou eliminar prácticamente na súa totalidade as subvencións competitivas. Este ano temos para camisetas, carnavales, escaparates, xociviga, etc. 14.990 euros de subvencións competitivas. O ano pasado eran 20.990. Non digo que sea unha cantidade descabellada, porque xa levamos 2 meses, hai menos, o carnaval está aí que non se vai facer, pero penso que debedes pensar que hai moitas outras cousas que se poden facer polo medio de subvencións competitivas e que tamén son boas. Ao final, se o pensades, todas as subvencións nominativas que existen hoxe no Concello de Carballiño empezaron como competitivas, e cando logran esa estabilidade é cando xa poden pasar a ser nominativas. Ben, dentro das subvencións competitivas tamén temos outros 2.000 euros para actividades deportivas. Digo, esta cantidade tratade de mellorala, non? En canto a piscina municipal, hai 46.736 euros, perdón, 57.933,36 euros comprometidos para a reforma da piscina municipal, que se vai completar cunha chega da Xunta, hasta chegar aproximadamente aos 100.000 euros de reforma. Pero a verdade é que neste campo vos quedarades de pedir esta subvención para o Polideportivo de Uceira. Eu non sei que pensa a Concelleira de Deportes neste tema, de verdade, non sei cal é a opinión dela ou que pensa, pero o acordo que se chegou por o pleno, a idea que vos tiñades era dedicar esta subvención ou solicitar subvención ao Consello Superior de Deportes, Consello Superior de Deportes chamase de Galicia, xa non sei, para a reforma da Uceira. Ao final, os cartos habíaos, porque vos lo dan para a piscina, pero cambiastes as prioridades que tiña acordado o pleno, que supoño que era unha proposta da concelleira deste área, por o que vos pareceu. A mí eso non me gusta, o sea, non podedes estar aprobando unhas cousas en pleno para despois facer aquelas que vos parecen a salto de mata. O que convén, o mesmo que vos decía cos concursos, é levar unha planificación, onde se ve a planificación é no presuposto. Falaban outro día do anexo de inversións a 4 anos. O anexo de inversión a 4 anos neste Concello xa é imposible. O sea, aquí non hai unha previsión de gastos planificado e que se sepa que vai funcionar. Xa falaron os meus compañeiros da subvención de fomento ao comercio para a subvención directa ao centro comercial aberto, de 6.200 euros. Entendo que a mesma do ano pasado, por certo, antes da modificación, entendo que vos dades conta que esta cantidade é totalmente insuficiente. Se os cargades con un maior traballo como é os bonos comercio, penso que deberedes tamén subvencionar o que lle costa facelo. Isto supoño que tamén irá no tema do remanente. Aí sí que non teño o compromiso voso, pero me parece que é unha cuestión de xusticia se lle encargades un traballo que podíades facer vos ao centro comercial aberto, que lle cobrades os costes que lle ocasiona facelo. Nas bases de autónomos pagaste 14.000 a unha empresa de Vigo. Penso que ao centro comercial aberto do Carballiño se lle pode tamén cubrir eso. Ben, en canto ao seguinte punto, referime antes ao tema dos concursos. Vemos partidas nas que se sacaron concursos que melloraron moito, non? Vemos a partida eléctrica, o concurso de telefonía que xa se sacara no goberno do Partido Popular, pero vemos outros que quedan. Referime antes aos carburantes. E agora vou me referir aos xurídicos. Téndelo que plantexar xa, porque a partida é de 40.000 euros, e o que se gastou o ano pasado foi máis. Este ano me parece que outro tanto. Entonces, penso que forraría de descartos, sacando un concurso que se poidan presentar quen queira e coller a defensa xurídica do Concello por un tempo determinado. Falásteme fai tempo
de que se lle encargaba a empresa da RPT, pero xa... Os laborais. Sí, pero a factura que trouxestes aquí como reconocimiento extrajudicial non era laboral, non sei se te acordas. Había un reconocimiento extrajudicial dunha factura que lle encargaba que non me parece mal, pero acórdome porque che dixen, mira, pareceme normal que gastedes estes cartos no Carballiño, que hai abogados vos e dabondo, e vos sabédelo porque tendes experiencia en contratación de abogados, menos eu calquera, que como concelleiro non podo contratar co Concello, xa que digo por si é por eso. Pero sí me parece que se tes un sector que funciona ben no Carballiño, pois que contrates con iles, non é como o tema do asfalto en quente. O asfalto en quente o millón non hai no Carballiño, pero abogados hai. Bien, penso que é un tema que vende moi atrás e que se debería facer. Gústame ver o aluguer de GPS en vehículos oficiales, un importe de 3.700 euros para ter controlados os vehículos do Concello, e recordovos que esta era unha moción que habíamos presentado nós, ao mesmo tempo cos coches eléctricos, que xa faláramos dese tema. Bueno, tardastes, pero aí está. Pois felicítovos e espero que iso poida dicilo aquí moitas veces, non? Ben, por último, ou penso que xa non me queda nada, polo menos na primeira intervención non me queda nada. Despois... Ben, bo día a todos e a todas. Vou dicir algunhas cousas antes de que fale o alcalde. Alguna aclaración, por empezar con Ricardo. Efectivamente, moitas cousas van ir a remanente. Dicir que había preguntado nas comisións, por exemplo, no 2020 as horas que se executaron respecto ao SAF pois foron 28.241 en horas de dependencia. Dime, repíteme. 28.241 en horas de dependencia, 983 en horas festivas e 3.000 horas en libre concurrencia. A parte, hai que aclarar que o máximo de horas que nos autorizou a Xunta son 3.000 horas mensuais. E tamén, aproveitando que estamos falando de eso, que dicía Sofía que tiñamos unha lista interminable de agarda, nós en Carballiño non temos lista de agarda, todos os que están valorados inmediatamente se están incorporando, o único problema que hai son as valoracións que a quen é responsable é a Xunta de Galicia. Vale. Tamén aclarar que respecto ao material infantil, que falabas antes, cando hai alguna necesidade tamén se cubre de servicios sociais, e que no caso das competitivas, que tamén aludiches, por exemplo, proponía un exemplo, sempre quedan cartos, pero ano pasado se convocaron por valor de 5.000 euros e solo sobraron 2.000, que solo se utilizaron 3.000 euros. Vale, para que teñas ese dato. E ben, nada, dicir que tamén aclarar que ningún colectivo, que comentaba antes Adolfo, ningún colectivo manifestou que non podían vir de mañá, se nos puxemos en contacto cos colectivos. Se algún dixera, pois non podemos ir de mañá, poñedo pola tarde, o veramos feito. Pola mañá facilita moito máis as cousas para nós, porque está interventor, pero non habría ningún problema en cambiálo, e para o próximo Consello se volverá a consultar cando a cada membro. Dicir que a maioría da xente declinou vir polos motivos que fora, e que está habindo o mesmo número de asistentes que veu nos últimos anos. 2. 1,5, deixémoslo 1,5. Bueno, para mí son 2. Bueno, en canto ao tema da veciñanza, temos que dicir que ademais tamén participa todo ano coas súas demandas. Eu penso que somos un goberno que escoitamos, que compartimos e que estamos ao lado dos veciños, e que estamos nun contacto permanente con eles, cos colectivos veciñais, tamén cos culturais, cos deportivos e, como non, tamén con comerciantes, hosteleiros e cas empresas. Así está recollido nos orzamentos e vai estar na execución do remanente. O que comentaba a Sofía das piscinas, está claro que agora non é o momento de facer piscinas climatizadas. Eu penso que é algo obvio. A opinión de parchear a piscina e de facer os arranxos que son necesarios ou non, para nós, sí. Está claro que a piscina non podría abrir se non se tiveran feito as actuacións que fixemos nos últimos anos, como seguramente nos anos anteriores, debido a que realmente estivo
e arrastra problemas dende hai moito tempo e se van arranxando para que a xente poda disfrutar. A xente non se vai a Ourense en verán porque as nosas piscinas están cheas. No Carballiño a asistencia foi moi alta nos últimos anos e o resultado está aí. Podemos discutir outras consideracións, pero usada é. No tema, respecto ao tema do pabellón do Cira, tivemos varias reunións tamén ca Consellería de Educación, non só co Consello Superior de Deportes. Hai boa predisposición por parte da Xunta de Galicia, entenderon a necesidade do Carballiño, que necesitamos aumentar espacios, pero sí é certo de que esa prioridade penso que debeu quedar diluída no momento que chegou o COVID e que moitas actividades extraescolares, que tamén falabas antes, Ricardo, pasaron a un segundo plano, non? Había moita dificultade, incluso durante un tempo estuveron prohibidas as actividades extraescolares. Pero, bueno, dicir que para nós sigue sendo unha prioridade, vamos seguir loitando polo pabellón porque é unha necesidade e agardamos que se poda ter canto antes. Respecto ao tema de promocionar a cultura nesta vila, que tamén dicía Sofía, pois nós traballamos cos colectivos, esta é unha das vilas máis dinámicas de Galicia, sen dúbida, en moitos eidos, gracias aos colectivos culturais que traballan, que teñen ilusión e que, dende logo, temos un diálogo permanente con eles, é que dicir que o Concello non aposta pola cultura, pois eu penso que somos un dos concellos de Galicia, senón o máis, por habitante incluso, pois ten un maior número de actividades e que obviamente as actividades moitas as executan asociacións e outras empresas porque non vamos a nos facer de concelleiros, nin de actores, nin de proxectores, nin de nada. Eu penso que isto é a xestión e tamén o pobo demanda, que non é un tema que nós teñamos que o fagamos porque queiramos. Tamén temos que dicir que respecto ao gasto do fútbol, que se gastou máis no fútbol que no comercio nos autónomos, pois temos que dicir tamén a fazer unha serie de aclaracións. Se aprobou un bono comercio por valor de 60.000 euros, agora se vai a executar outro durante este ano por 150.000 euros. Tamén somos dos concellos de Galicia que penso que fixo ou estamos entre os 5 primeiros seguro en canto ás cantidades destinadas a esta actividade, que hai que dicir que foi un auténtico éxito, e temos que dar dende logo, e vai a ser un éxito, estamos seguros, e temos que dar as gracias tamén ao CCA polo esforzo que fixo e que está a facer. Tamén, en canto ao CCA, podemos dicir que o Concello do Carballiño, que se acordou aquí en pleno, a entrega de 150.000 euros para crear o Marketplace, a plataforma de mercado online para o Carballiño, que, por certo, é a mesma cantidade que dio a Deputación a Federación de Comercio de Ourense para facer a plataforma. Perdón, Diego, canto dixetes para eso? 50.000. Sí, 50. Dubido, vale, pero bueno. Soname 60 tamén, pero non estou seguro, vale. Sí. Vale, non ten maior importancia. Sí, bueno, quero dicir que a Diputación diu 50.000 para a Federación de Comercio, quer dicir, hai unha aposta en canto ao comercio importantísima, e a maiores, pois entregaron na primeira convocatoria de axuda 150.000 euros autónomos e empresas, e agora pois xa van 300.000, xa queremos adiantar tamén que temos as bases moi adiantadas, que en breves tamén poderemos presentar, pois entendemos que se van a agilizar máis e que melloran cualitativamente. Tamén, en canto ao tema de emerxencia social, que falábamos antes, hai que dicir que non se gastou por dous motivos baixo o meu punto de vista. Un foi a agilidade que tiñan os colectivos sociais frente ás administracións para poder responder a esas necesidades que tiña a cidadanía, e tamén, dende logo, unha vez máis, non nos cansaremos de darlle as gracias a colectivos como Cáritas e Cruz Roxa, que, dende logo, son moi necesarios están facendo unha labor importantísima ou imprescindible nesta pandemia. Tamén temos que dicir que en canto ás bases, que tamén era outro problema, nos vimos que estas bases, debido a que a mellor eran restrictivas ou máis restrictivas do que nos quixéramos, polo tanto xa hai aproximadamente un mes que estamos traballando na modificación das bases de emerxencia social para facelas menos restrictivas e que podan ter un mellor máis campo de actuación, pero xa digo, a preferencia moitas veces por parte dos usuarios é ir directamente un dos colectivos debido a esa xilidade que teñen, non?
E, bueno, penso que por esta parte non hai moito máis que comentar. Bueno, sí, tamén quero comentar o tema que facía referencia a Adolfo en canto ao tema de festas e algunhas partidas que quería que se lle aclararan. No tema de aluguer, material e iluminación son e outros, temos que dicir que o grosso desta partida vai ás luces do ano 19-20, están porque falaches da execución do 2020, e as carrozas de Reis, que se celebrou con normalidade ese Nadal. Despois, na partida de festexos populares do 19, bueno, son os Reis do 20. Os últimos que hubo, que non hubo máis, entendes? Entendeus? Non pedín aclaración, que eu teño claro, que teño os datos das facturas e todo, o sea que non me compra aclaración ninguna. En canto a festexos populares, hai que dicir que a Cachucha se celebrou con normalidade, que houve gastos do 19, como son gastos, sobre todo, de SGAE, ou outros gastos que se pasan sempre po ano seguinte. Tamén houve concertos de grupos locais onde o ano pasado, durante a pandemia, se fixeron actividades culturais, e hai que dicir que actuou todo o mundo. Creo que non quedou ningún grupo musical, ninguna compañía, ninguén que fora do Carballiño, incluso con vínculos do Carballiño. Isto respecto a festexos. Despois, na de actuacións e espectáculos, dicimos que estuvo o concerto de Escolanía de Segovia dentro do Festival Internacional de Música, que foi tamén un auténtico éxito, o Entroido, que se fixo con total normalidade, a animación de Reis, que tamén era no mes de xaneiro, e despois outros gastos do 19 que se pasaron. Na partida de transferencias está o concurso de Entroido adulto infantil, as subvencións competitivas que antes falaba Ricardo, e o concurso de escaparates. Isto foi no que se gastaron os gastos. E despois na de actuacións, espectáculos e acción social, que falaba Adolfo, o 93% da partida, quitando a iluminación da fachada do Día da Muller, que foron 100 e algo euros, foi dedicado a natación dos usuarios de servicios sociais. E metese na partida de actuacións e espectáculos? Por si. Digo, para aclarar que non é festa. Entón, esa non, as outras todas sí. As outras todas que comentaches sí, pero métese a natación e a actuacións e espectáculos. Cada un ten o concepto que teña, se tú queres interpretarlo así, pois é unha interpretación túa, pero dende logo nin para nós, nin para os colectivos culturais, nin para gran parte da ciudadanía, entendo que van ter a mesma forma de pensar. E sen máis, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Dou unhas pinceladiñas, vale, un pouco Sí. en base ao que dixetes. Bueno, o tema da piscina Sofía, despois lle mandar unha foto do estado que presenta, é que é unha necesidade imperiosa, no sentido de que temos unhas perdas de auga enormes. É unha obra que se fixo co Plan E. Nese momento pois fixose mal ou quedou mal, non sei o que. A realidade é que hoxe, despois mando a foto para que vexa, son grietas que colla a mão, quero dicir, non hai, ou senón podemos pechala, porque tamén así enlazo respostas. Falouse con Secretaría Xeral de Deportes, dixeron que este era un ano malo para eles, polo COVID, por gastos, por falta de ingresos, que meteramos unha obra de 40-50 mil euros e quedamos en falar a tres bandas, educación, deportes e concello, para seguir traballando no tema do pabellón de Uceira. Esa é a realidade de por que se optou pola piscina, pero xa digo, é unha necesidade, non é un capricho. Non é un capricho porque, bueno, perde auga, temos uns problemas grandes de tipo sanitario, porque ao perder tanta auga non hai maneira de regular o cloro, bueno, e esa é un pouco contestando nesa línea. A obra, bueno, pois é unha obra do Plan E, insisto, que quedou como quedou. Gastaron ali 800.000 euros ou 850. 875. Bueno, esa é a realidade. 900 na primeira intervención, o por menos era o que poñía. Vamos a ver. Na primeira, que arranxarse se arranxou máis veces. Pero gobernaban vostedes tamén en coalición. No. Como non? No 2008 fixos a piscina, no 2009
No Non foi no plan E. No 2009 entrou o Benegalla, a piscina fixose no 2008. Non o digo que quero dicir que é un tema, olles, que a verdad que sí, ou non houve seguimento ou algo pasou aí, non? No sentido... Bueno, sí, evidente que mal fixose. Entonces, bueno, quero dicir un pouco por aclarar, porque quero dicir, non é que digas vamos a meter aí por... é que hai que meterlo, non hai outra. Ya sabedes que temos que poñernos un remanente, un complemento importante para poder chegar, e non é que sea a solución. A solución sería o mellor tirala e volver a facer, porque... Vale, eso en canto a oficina. En canto ao capítulo a suba do personal, basicamente, Sofía, bueno, pois é adaptarse a lei. Manda o goberno subir o 0,9, hai que subir o 0,9, que basicamente é a suba que hai aí. Hai algunha suba que pode ter que ver, xa falamos na comisión, con melloras de retribucións por ganar sentencias e tal, e algunha baixa, pois, no caso de cultura pola plaza que se amortizou, de acordo? Pero, bueno, esa suba é imposible, ou non se cumple o acordo de subir o 0,9 ou non hai maneira. En canto, bueno, os gastos do fútbol son maiores en servicios sociais, evidentemente, e en axudas. Estamos falando de 85 e 20. Os 20 de fútbol sala, falause cos colectivos, acordou a concelleira con eles reducilo a 16.000, que é o que se recolle no orzamento, e no Arenteiro levan a maiores o mantenimento. É verdade que levan as escolas, tamén é verdade que as escolas este ano non teñen actividade ao 100%, pero, bueno, fichas, entrenadores, é dicir, gastos hai nos... Entrenadores non, perdón, que os paga o Concello. Sempre hai gastos. E fichas non houve. E logo, bueno, pois eu creo que non é o ano para retirarlle así bruscamente. É un ano malo para os equipos de fútbol en xeral. Non teñen espectadores, non teñen ingresos de entrada, non teñen ingresos de bar. Dicir, hai unha baixa, non teñen unha disminución incluso do que son ingresos de publicidade. E, bueno, eu xa digo, creo que, bueno, non é tampouco, eles van a colaborar moito máis no que é o manteñimento do campo, e nós, bueno, pois entendimos que, bueno, que este ano os compromisos eles xa os teñen adquiridos, de acordo, que debíamos manter esa subvención. En canto, bueno, os obradoiros, evidentemente, o primeiro ano pasou o que pasou, non está falado, e despois, bueno, pois non nos lo diron, e, bueno, tampouco hai un baremo así moi claro, porque se me dis que hai un baremo, Ricardo, nós éramos 3 concellos adheridos ao Concellos Emprendedores, Carballiño, Boborás e Maside, estaríamos empatados a puntos con o obradoiro de CEA, si dan un punto por... Non che contesto. Vale. Vale, non. Nos, o que falamos este ano, pois é que recomendáramos que metéramos algún módulo de TICs, de tecnoloxías da información e da comunicación, é o que estamos facendo, de acordo? E xa digo, bueno, pois eu creo que non, o que é evidente que non hai obradoiros para todos a nivel galego, e xa digo, o que suelen facer, se vos fixades, oye, se dan unha comarca, é raro que non den o outro. En canto a Adolfo, a subvención do Parque Infantil dos 4 Camiños, o que dixen é que non chegara o permiso do ADIF. Dixen que cando se solicitou o permiso nin o ADIF era consciente de que tiña encima o túnel dun parque infantil e que non chegou o permiso un tempo co cal tuvemos que renunciar. Non dixo eso na comisión. Penso que sí, non? Eu creo que sí, entendín eso, que había, no, de verdad, que había un problema de licencia. Unha grabadora porque eu preguntei especificamente se perdeu a subvención e vostede dixo, non se chegou a pedir. Dixen que a subvención... Porque non chegaron tal, e a Sí, subvención efectivamente. Vamos a ver, dixen que non chegara o permiso e non se pudera... A diferencia sí, pero a diferencia non está no da licencia, a diferencia está que a min... A diferencia está en buscar o quisquillís, que non se perdeu. Alcalde, a subvención perdeuse. O que dixen foi eso. Vale, pois entonces a subvención perdeuse.
A subvención perdeuse. E dixo, falei ca responsable e dixo que a pedir este ano. Outro día dixo o alcalde que se perdera a subvención. A ver, Se me pos a mí como testigo, mentiroso. dixo que non se había solicitado. No, dixen que non chegara. Sí, vamos a ver, Dixen que non chegara o permiso do Adif e que non se pudera executar. que non se solicitara. Escoitando aquí, sí, son as dúas versións. Pero cando eu preguntei se se perdera a subvención, vostede que contestou? Que non se solicitara porque Que non se non se chegara, que non se pudera. pedir o E a subvención a subvención estuvo e marchou. Entendiche de sobra que o problema foi que non chegou o permiso do Adif. Perdón, Ricardo, eu pregúntome como estás dicindo unha cousa se ti non estabas na comisión. No, que non estabas, a que non estabas, non sei se non eras ti, porque eu estaba. Tú non estabas na comisión, estaba Argimiro Marnotes, perdona. Estaba viéndola con Lidia. Bueno, e ademais penso que non te refires á comisión, penso que te refires a reunión que temos. No, perdonad, perdonad. Estuve escoitando a comisión con Lidia. Por videoconferencia, por eso digo, o sea, ademais penso que foi así como digo. E por certo, Érica, eu contesto ao que me preguntan. Teño un coñecemento dunha cousa que me están preguntando, se queres non contesto. Pero a ver, Ricardo, ninguén sabía que estabas na comisión, Por favor, vamos. Quedou clarísimo. Vale, quedou clarísimo. O que quedou, perdón, Bien, se pode intervir, por alusións. Non escoitei a alusión. Sí, nombroume Érica. Bien. Eu que sentín onte é que simplemente non se pudera facer esa obra pola falta de permiso do Adif. Efectivamente. Eu foi o que escoitei. Bien. E a resposta, tú que si estabas na comisión, Argimiro, cando eu pregunto especificamente se se perdeu a subvención, que resposta ao alcalde? Que non había subvención porque non había permiso do Adif. Pero aquí nos papéis que traio, eso, miras ti nos decretos que tamén non sabes mirar, ves que a subvención si chegou e que hubo que devolvela. Pero entendo eu que non o sei, está o alcalde, que habrá chegado, unha vez que presentas a documentación para o requisito final, non aparece, e tes a obligación de devolvela. Claro, pero a subvención perdeuse, porque se fixo a solicitud sin saber. Bueno, nada máis, eu solamente era para seguir. Claro, pero non hai dúbida. Bueno, e despois, olles, un pouco xa por sintetizar, despois xa na última, o das multas COVID, bueno, non vai en ingresos, Ricardo, porque non, é difícil de precisar. O tema de productividade e gratificación, basicamente, o que se fixo foi, diante da solicitud dos sindicatos de xente que quedara fora na anterior, digo, o que é de libre disposición, foi meter a toda a xente que estuvera no COVID, vale, de distintos departamentos. É verdade que na propia reunión cos sindicatos apareceron 2 ou 3 traballadores que se esqueceran, de acordo, e quedamos en corregir ese tipo de problemas. Protección Civil, a subvención, eu creo que está en trámite, de acordo, non é un tema máis de intervención. O propio interventor recoñeceu aquí que empezáramos con, bueno, que se fora retrasando, e bueno, espero que a cobren canto antes, porque en canto aos concursos, bueno, eu que sei, o de combustibles é máis difícil. É verdad que a Diputación penso que ten unha gasolinera de abastecemento, non? E non sei, descoñezo ese... O da Diputación é día. Pero bueno, estudiaremos. O do mantenimento de rúas vexo máis difícil. Non sei se hai algunha cidade ou algún pobo que o ten, pero bueno, descoñezo o tema. Funcionan ben. Non sei, pode ser, non o discuto porque realmente desconozco o tema. Había que requerirse xa información, de acordo, no sentido de que Intervención xa está elaborando un pouco para contratar os pliegos, e unha vez contratados os pliegos sacar o concurso. Somos conscientes de que remata este ano o 21, e eu creo que ademais sinceramente vaise ganar moito económicamente e incluso técnicamente por parte do Concello nese novo concurso, vendo un pouco o que leo noutras cidades e noutros povos. O da subvención da piscina xa dixen, de acordo, que era basicamente que se mandou o país porque, olles, o do pabellón iba a 200 e pico mil euros, o proxecto que fixo Sergio, levaba tamén gradas, de acordo, levaba bestiarios, e non o dábamos asumido. E, bueno, un pouco o que vos decía, xa por sintetizar, é dicir,
realmente nestes orzamentos que se recóllese o que é o gasto ordinario. É dicir, é máis, se metéramos todo o que é o gasto que xa comprometido, tería que ir a máis. Non nos vamos a engañar. Son equilibrados porque equilibran ingresos e gastos, pero son desequilibrados no sentido de que se non houbera de onde quitar do superávit ou do remanente, chamadelle como queredes, pois se cubrimos a totalidade de horas dos anos nos vai chegar esa partida. O propio interventor, acordadevos na comisión, que dixo que as partidas de tanto de lixo como de agua, pois que tampouco eran pensadas ao 100%, que sempre con Viacua, pois unhas veces, é dicir, eles cóbranos a nós cobramos a eles, é dicir, facemos un equilibrio das contas e unhas veces pois é a favor do Concello e outras en contra, e o lixo pois normalmente acostuma a subir tamén, acostuma a subir o que é o servicio. Básicamente aí o elemento esencial non olvidedes que é o custo do combustible, porque, olles, os desplazamentos dos camións, o outro máis ou menos, bueno, pois sube o 0,9 o persoal, xa pola lei, de acordo. Canto lixo é baixado do 7% do ano pasado e despois a disminución da actividade económica supón unha disminución do lixo. E este ano, pois tamén, olles, hai unha rebaixa que xa non viña para nós, pero que é o canon da Xunta da Auga para determinados sectores que se viron abocados ao peche. Entonces, por eso digo que é un orzamento, bueno, como todos os orzamentos, discutible para onde se mete, pero, bueno, o marxen que ten, evidentemente, pois é bastante cativo. Ten a palabra Sofía. Gracias. Bueno, pois a verdade é que estou así, bueno, a ver, con respecto ao de as horas de servizo de axuda no fogar e demais, bueno, acaba de facilitárnoslas agora vostede, nos non as tiñamos, e con respecto á lista da Garda, bueno, matizo que nos non coñecemos a lista da Garda, eso é alto secreto, quero dicir, vale, non hai. Dende o BNG coñecemos as necesidades das veciñas e veciños do Carballiño que din que, bueno, pois precisaban dese servizo. E referíame a eso. E non é pouca xente, vostede sabe, señor Fernández, sabe. Entón, bueno, sería importante pois que nunha situación como na que estamos, que se dan usuarios de baixa, pois que se axilicen na medida do posible, pero claro, na medida do posible, na crise que estamos vivindo nesta pandemia, a medida do posible ten que ser moi áxil, moi urxente, non pode ser, bueno, pois xa veremos, reforzar o servizo, ustedes gobernan, o que vostedes consideren. Bueno, pois vale, pois que me pide, que o felicite? Pois non podo, sinto. Miren, con respecto á piscina, decía, non sei se o señor Fernández ou o señor alcalde, que non era o momento da piscina. Home, nós non trouxemos unha vez máis unha demanda do BNG que apostaba pola piscina municipal, quero dicir, a reforma da piscina ven nos orzamentos, eu non digo que non sexa necesaria, porque vese, non, que foi unha obra na que se gastaron moitos cartos e non se fixo ben, foi unha obra feita no 2008. Despois, debido a isto, seguiuse pois invertindo cartos. Entón, dende o BNG consideramos que é tirar cos cartos, porque é algo que está mal feito e ademais que non se adapta ás necesidades das veciñas ou veciños do Carballiño do século XXI, porque eu penso que se vostedes saen á rúa e lle preguntan á veciñanza si queren unha piscina municipal, o sea, climatizada, funcionando os 12 meses do ano, por suposto. E aquí estamos falando duns orzamentos que manteñen totalmente ao marxe o coronavirus. Entón, non é que o BNG agora propoña que hai que gastar os cartos en piscinas, para nada. Estou falando da proposta que vostedes de forma unilateral trouxeron a pleno. Quero deixar eso ben claro porque, bueno, claro, e tampouco quero que se peche a piscina, vamos, porque era o que lle faltaba xa aos rapaces e rapazas do Carballiño, nin parques, nin espazos públicos, e agora seica, bueno, se non gastamos na piscina, pechamos a piscina tamén no verán, era xa o que lle faltaba.
Seguimos. Bueno, agradezcolle que nos comuniquen que van modificar as bases de emerxencia social, porque é moi urxente, vendo que se gastaron 3.182 euros no 2020 e que Cáritas nos di que duplica o número de familias ás que ten que asistir, que aumenta ese gasto e que ademais di que é porque hai moitas máis persoas en paro ou acollidas a un ERTE, é dicir, que sí que hai familias afectadas pola crise as cales necesitan dunha axuda. Isto é o que din as ONGs, que parece ser que agora, pois, dende un grupo que di ser socialista de esquerdas, fomenta a beneficencia, porque claro, se tú vas aos servizos sociais e non te poden atender, derivante a Cáritas ou a Cruz Vermella, que agradecemos a labor que fan, porque senón non sei o que pasaría. Ben, di vostede os colectivos culturais que traballan, por suposto que traballan, e desde aquí doulle as grazas como sempre, pero, home, eu penso, o sea, dende o BNG pedimos que o mellor se traballe máis desde a área de cultura. Non estou dicindo que eles non traballen, señor Fernández, quero matizar nada máis. Ao respecto da participación, bueno, eu penso que por parte de todos os portavoces e durante todas as primeiras intervencións o que nos queixamos foi da participación nestes orzamentos, tanto do Consello de Participación Cidadá, que baixo o meu punto de vista é vergonzoso porque non cumple co obxectivo. Vamos a ver, o que non podemos facer é facilitarlle unha documentación, bueno, era un extractiño 2 días antes aos colectivos, non? Darlle 48 horas e que cheguen aquí para estudiar a documentación, e isto é o que hai. Eu digo, onde están as achegas que fixeron? Porque, home, hai unha achega que se fixo ano pasado de unha persona que asiste, porque eran dúas. Unha asiste, que era que se modificara un apartado nas bases e nin tan siquiera tiveron en conta. O que pasa que, bueno, vostedes sabrán que para eso gobernan e teñen maioría, pero participación non hai, porque non poden decir que falaron cos colectivos, que non poden decir con todos os colectivos, porque isto é cousa de todos, e máis que nunca este ano, que falaron cos comerciantes, cos hosteleiros, pero con todos, non só aqueles afines a vostedes. Non falaron ca oposición, é dicir, participación, pois orzamentos participativos non podemos decir que son. Con respecto ao CCA, bueno, eu penso que o Concello do Carballiño ten que traballar por todo o comercio, por toda a hostelería, e ten que ser o motor. O CCA ten que ser un complemento. E vostedes convertiron o CCA no motor. Vostedes danlle cartos, si é certo que lle dan cartos, pero bueno, a ver, señor Fernández, o sea, se eu son un comerciante, un hosteleiro, unha pequena empresa que non son socia polo motivo que sexa desta asociación, entenderá que me resulte violento, tal vez, bueno, pois molestar a esta xente. Ollo, que traballaron por todos arreo. O Centro Comercial Aberto traballou arreo por todos os comerciantes do Carballiño. Pero, bueno, claro, é que tampouco lle deron vostedes máis alternativa. É dicir, o bono comercio, sí, estuvo moi ben. Por suposto que estuvo moi ben, tuvo éxito e vai a ter éxito a próxima campaña, que a ver si sale canto antes mellor. Pero claro, un dos moi beneficiados foi a banca, que nos cobrou 6.000 euros. Home, o mellor tamén podía incluílo na obra social, non? Ou o único que fai a banca é a campañas como a última que fixo despreciando os nosos maiores, que si ven os netos polas tabletas poden sacar cartos no caixeiro, que, bueno, é vergonzoso.
Es vergonzoso, porque as tarxetas era un bono, era o comercio, era esa axuda. Caramba, pois xa se ve o que aportou. Nada, botarnos os nosos maiores das súas oficinas, porque van por todo o banco, Seica. Entón, claro, por unha parte temos eso e por outra parte temos o CCA, que pois se lle mantén a subvención dos 6.200 euros. Sabemos todos que non lle chega, Entón, despois do esforzo que fixeron, do traballo, da vontade, da lealtade que demostraron, home, pois falen con eles a ver a donde poden chegar, pero é que claro, o sea, non se olviden do comercio, porque non sei se son 90 asociados, no Carballiño hai moitos máis comercios, hostelería e demais. Eu penso que eso deberíano modificar. Bueno, eu non vou falar máis de fútbol porque isto xa sempre é o mismo e me van a chamar pesada. Pero, bueno, señor alcalde, non me diga que é un ano malo para o fútbol, porque eso é que me chirrían os oídos. Quero dicir, é un ano malo para as familias, para os que están no paro, para os que están no ERTE, para os comerciantes, para os hosteleiros que a ver si poden abrir mañá e podemos tal. Entón, bueno, pois se un equipo de fútbol non pode cobrar unha entrada, peor estará un hosteleiro. E despois dixo, non, é que se lle vai salir unha partida que hai para o mantemento, tal, porque si é certo que co Arenteiro falaron, co resto de colectivos ata onde eu sei non. E entón, unha partida que son 18.000 euros na partida e vai po mantemento da Veracruz, po mantemento da entrada ao parque municipal, po mantemento da piscina municipal e po mantemento do Espiñedo. Home, que quere que lle diga? Cando despois os monitores, todo vai. Entón, eu, dende aquí, xa lle digo, felicito a Arenteiro para que suba a segunda, pero o Cambados tamén facía o mesmo e eu entendo que non vamos a convertir o Concello do Carballiño pois no presidente daquel momento que foi co Cambados. Entón, eu penso que deberíamos ter un pouquiño máis de sentido común, centrarnos un pouco máis, e se este ano non podemos ter fútbol, pois que lle vamos facer? Tampouco temos parques infantiles, tampouco temos vida social, e nos fastidiamos todos, e remamos todos na mesma dirección. Bueno, e con isto, que non me quero estender hasta pasado mañá, porque podíamos estar falando 3 días, pois eu volvolle decir, señor alcalde, retira vostede este expediente, porque mire, dende o BNG, e insisto tanto nesto, porque dende o BNG, dada a situación de crise, dada a situación histórica que estamos vivindo, a nos gustaríanos votar a favor dos orzamentos que se presentaran para o ano 2021, un ano de pandemia, e que fósemos capaces pois de deixar de lado as discrepancias políticas, de que viran que vamos todos a unha, de que participábamos. Bueno, o que se nos está pedindo dende a rúa. E claro, é que vostedes impídennos isto. Vostedes impídennos votar a favor duns orzamentos, o sea, que non inclúen ningunha soa partida para levar a cabo actuacións de apoio dirixidas, repito, familias, os máis necesitados, os autónomos, os hostaleiros, as pequenas e medianas empresas, o comercio local. Nada, non hai unha iniciativa de promoción empresarial, nada. Entón, claro, home, xa só faltaba. É dicir, é que non podemos votar a favor, e queremos votar a favor de sacar adiante o Carballiño. Entón, bueno, eu penso que está nas súas maus salir hoxe, bueno, da forma que nos pedirían pois os nosos veciños e veciñas, que para eso nos votaron a todos. E despois, eu pedín o borrador na comisión, non se falou nada, vostede non falou nada do remanente. Non é o pleno, Sofía. Vai haber un pleno específico do remanente. Perfecto. Pero eu quero deixar aquí, bueno, pois, para rematar, unha pregunta que xa adiantei no primeiro turno. É dicir, de remanente, aproximadamente, estos son cifras que van a cambiar cando teñamos a liquidación,
haberá aproximadamente 4 millóns. Non se poden gastar os 4 millóns. Botémoslle 3 polo que temos falado, 3. Quenes van a ser os que lle toque a lotería de a Rúa Ourense, o traslado da nave de protección civil, os gastos xurídicos que se aveciñan, porque falábamos nunha reunión que poden ser importantes. Parque empresarial, parque municipal, parque etnográfico, centro comarcal, Casa da Xuventude, Corzos, Rúa Saleta, Aquilino Sánchez, bueno, todas esas rúas que están para tal. E despois, o máis importante, evidentemente, dada a situación que estamos vivindo, as axudas. As axudas. As bases non sabemos onde están. Esperemos que non pase o do ano pasado, que se aproben as modificacións e non estén as bases feitas, o sea, feitas están e non están modificadas. Ben, as axudas. Temos 650.000 euros da segunda fase, máis todo o que sobrou da primeira fase, 1 millón de euros. Se a vostede, señor alcalde, con 3 millóns de euros lle dá para... E olvídome de un montón de cousas. Se con 3 millóns de euros lle dá para facer todo isto, vamos, lo sacamos en hombros. A ver se é verdade. Moitas gracias. Claro que goberna en Cambados. Ahora. Polo do fútbol, sí. No, digo. No, pero en Cambados fala dos anos 80. Dos anos 80 o presidente do Cambados, non o alcalde de Cambados. Estou seguro que Argimiro, claro, estou seguro que Argimiro chamaron moitas cousas, pero Sito Miñanco é a primeira vez. Non me pega a mí tampouco. No, Argimiro non, quero aclarar. Dixen o Concello do É unha Carballiño. falta total de respeto que acabo de escoitar neste pleno. Como? Non sei que... Totalmente increíble, eu flipo. No, Argimiro é un pouco duro. Perdona, Argimiro, non se xe oiu que é un pouco duro. Que non bueno, penso xa, por iso pedir digo que será a nin que se primeira vez, retire non do sei. pleno o que se acaba de dicir, porque me parece unha falta total de respeto comparar o Arenteiro co Cambados e o presidente co presidente dos anos 80 do Cambados. Argimiro, está grabado. Eu non te comparei a ti, dixen o ¡Hombre! Casi nada. Dixen o Concello do Carballiño que é o que pon os cartos. Se os puxeras ti, se os puxera o presidente do Club Deportivo Arenteiro, non houbese falado nin 30 segundos no pleno. Ponos o Concello do Carballiño. Sofía, vamos a ver, eu entendo que non quixeches faltar a Argimiro e Argimiro entendo que tamén entende. Dixen o Concello do Carballiño. No, a verdade que non sei, eu non podo dicir exactamente. Pero eu sei o que dixen porque eu teño nos papeles. Vale, pero que dicir? Que é o que pon a pasta. Foi un malentendido e vale. Bueno, pero quero yo aclarar, eu non o comparei a él con ninguén. El fai moi ben pedir. No. Pero o defecto de pedir a virtude non dar. E esa ten a vostede, Ou a señor virtude de alcalde. dar. Sí, ou a virtude da. Bueno, tamén, Non dice a parábola da e dá. Ou pon outra mexela, sí, hai parábolas hai para todo. Desconecto o micrófono. Adolfo, ven. Nada, eu iba a comezar precisamente por eso intentando aclarar a sintetización. a postura. Digo polo tempo, vale. Sí, no, intentando aclarar un pouco tamén a postura que creo que coincidimos todos, é dicir, Argimiro, aquí nos eche capa que a maioría de nós queremos que o Arenteiro lleva de cine, e digo aquí públicamente, estamos encantados cos resultados deportivos e que o Arenteiro sexa punteiro en terceira división, que é algo que algúns lembramos de nenos e non acordábamos xa. Ahora, é verdade que, bueno, escoitar ao alcalde falar de que hai que ser solidarios co Arenteiro porque ten problemas pola merma de ingresos, coño, como todo o mundo. Claro, e a mí parece ben que se sexa solidario co Arenteiro, por suposto, pero por que non sea co resto de colectivos? Claro, eso explíquello aos comerciantes, aos hosteleiros e demais, explíquello que nun ano prácticamente non recibiron nada do Concello. Ese é o problema. O problema non é que o Arenteiro leve moito, o problema é que moitos outros colectivos apenas levan nada. Claro, eu escoiteinos atentamente e, bueno, nalgúnas cousas podemos incluso chegar a concordar, pero é moi difícil, porque se partimos de que o concelleiro de Participación Cidadá, non te ascendo ainda tan pronto, eso todo chegará, o concelleiro de Participación Cidadá, que é Diego, di que funciona de cine, o Departamento de Participación Cidadá, que hai un... A ver, se temos aquí un acta, agora que a convocatoria mandouselle aos participantes, a nosa compañeira Érica forma parte, e temos un acta. Só houve unha reunión o ano pasado tamén para aprobar os orzamentos. Vou ler a acta. Vou ler a única reunión que houve en un ano do Consello de Participación Cidadá.
Orzamentos. O presidente da mesa cede a palabra ao interventor que explica brevemente o orzamento. O señor Reboredo pregunta no tema das subvencións ás asociacións: poderías incluir o recibo de alumnos seguinte ano, xa que é trimestral e non entra no ano que se tramita. O interventor responde que sí, hai que modificar as bases para poder facelo. A señora Érica, concelleira de Espazo Común, pregunta ao interventor a que se refire co tema dos arrendamentos de propiedades do Concello. O señor interventor responde a que se refire ás licitacións da Maquía, do Muño das Lousas e do Ponte. E sen máis asuntos a tratar, o señor presidente dá por finalizada a mesa. Bueno, nun ano. Entonces, home, que quere que lle diga? Dende logo, o Consello de Participación Cidadá e o regulamento que hai non está pensado para isto. Pero, bueno, quero aclarar. Dixen que había un e medio porque unha das persoas que veu co lápiz na orella e botou media hora e tuvo que marchar, porque eran as 11 da mañá. Argumento que máis reforzo que decimos: non se pode convocar un Consello de Participación Cidadá ás 11 da mañá. É imposible. Entonces, vamos. Di Diego que este Concello que ten máis actividades por habitante de Galicia en cultura, ou un deles. Tamén probablemente se son dos que máis gasta. Despois, o concepto de cultura, cada un ten o seu. O gasto por habitante, elle sacar a cifra un día e comparámola, que non o teño aquí, pero teño feito. Estamos entre os 5 primeiros en cantidade para o bono comercio. Bueno, tamén, eso habría que verlo, non? Porque aquí poñerse no top 10 logo se fai, pero eso hai que valoralo. Gustoume oír que, despois de aprobar a moción no pleno pasado que trouxemos dende Espazo Común para modificar as bases das axudas ao comercio, que xa as teñen e que van ser mellores. Non é difícil. Agardemos que sexan xustas e agardemos que desta volta, de verdade, despois de todo o falado, non quede ninguén fora. Dixo tamén Diego que no de emerxencia social as bases son un problema. As bases aprobaronse fai un ano, aprobaronas vostedes fai un ano. Fixeronas vostedes e aprobaronas vostedes fai un ano. E agora as bases son un problema, claro, que así non avanzamos. Hai que facer unhas bases novas. Bueno, pois a ver se desta volta son as definitivas. Por suposto, recalcar, porque vostedes teóricamente son xente de esquerda, xente progresista. Agradecemos fondamente o traballo que está facendo Cáritas e Cruz Vermella, fondamente, e menos mal que están eles. Pero esas non son políticas progresistas. Mandar a xente a facer cola Cáritas non é o obxectivo dunha política progresista. Non o é. A caridade é xusto o contrario dos servizos sociais. A beneficencia é xusto o contrario dos servizos sociais. Entón, señor alcalde, se non hai ferramentas, se o problema son as bases de emerxencia social, se o problema son outras, hai que solucionalo. Pero non vale decirlle a xente vai te facer cola a Cáritas. Nos temos que dar outras ferramentas dentro do Concello, ou polo menos intentalo. Non vale consultarlle o problema a Cáritas e a Cruz Vermella. Eu non pedí ninguna aclaración no das festas, Diego, tiño claro. Home, o único que realmente me sorprendiche é decir que hai 5.000 euros que foron para natación na partida de actuacións e espectáculos. Siguen quedando 110.000. De xaneiro a febreiro, porque basicamente falaches quitando 2 eventos de xaneiro a febreiro, gastáronse 110.000 máis os 5.000 da natación. Alcalde falou da piscina. A piscina leva 1.200.000 largos. Costou daquela 875.900. Creo que non hubo ano en que non era que facer reparacións na piscina municipal. Hai que miralo porque evidentemente é un problema. Dixo outra cousa, alcalde, que me chamou a atención. Dixo que o lixo acostuma a subir, pero, sin embargo, este ano baixan a partida. Con respecto ao ano pasado, baixa. Baixaron o canon de Sogama. No, o canon xa se aplicaba o ano pasado. É dicir, realmente, ademais, é curioso, porque no pleno das ordenanzas fiscais aquí dixeron que este ano non se aplicaba e ao final sí que está aplicado. Que é moi curioso, pero o canon é o terceiro ano xa que se vai aplicar. Si, o terceiro ano. Bueno, porque era eu concejal cando propuxemos. Non, o primeiro ano. Baixouse o primeiro ano 14% e o seguinte. Ricardo, o primeiro ano non se aplicou no Concello do Carballiño porque hubo un erro, porque alguén se despistou e aplicáronse 2 anos xuntos no 2020. E este 2021 é o terceiro. Tal cual. Non, se contas así, sí, pero non. Non, conto así. Dixen, é o terceiro ano que Sogama aplica o canon, o desconto no canon. É o que dixeches o Concello do Carballiño. O Concello do Carballiño leva 2 anos aplicado. Porque tuvo que aplicar 2 anos, non. 2 anos, pero non dixen, bueno, vale. Estas discusións legulellas de verdad que non levan a ningún lado. Non, legulellas é por parte túa, o sea, Sogama leva 3 anos facendo. Eu non sei para que me interrumpes para decir o mismo que estou dicindo eu. Porque me preguntaches. A ver, o canon... Non te preguntei, estás ti facendo xestos, Ricardo, por favor. Estás ti facendo xestos, bueno, de acordo. Isto é inaudito. Tema da axuda no fogar, as horas son moi fáciles de calcular, porque realmente o ano pasado consignáronse 960.000 euros, entendemos que son para o total das horas que había consignadas. De libre concurrencia. Todas, pero calculemos o prezo de 2 euros a hora, que é o que ven salindo, co IVA, máis ou menos. É moi fácil de calcular, uns 70 e pico, uns 60 e pico máis IVA. Entonces, non é difícil de calcular.
e sigue saindo un déficit de horas sin adxudicar moi importante. Hai que ver por qué. Se Diego di que é responsabilidade da Xunta de Galicia, que non é que este cousa parada no Concello, pois habrá, alguén ten responsabilidade. Se hai horas adxudicadas, necesidade creo que todos sabemos que hai veciños agardando para que lle recoñezan e para que se lle adxudique o servizo de axuda no fogar, hainos. Entonces, ou falla o Concello ou falla a Xunta. Fallará a Xunta. Vostede dixo, eu entendiñe que decía que o problema era da Xunta, que aquí non había lista da garda e que aquí se resolvía todo rapidísimo. Pois entón hai que falar ca Xunta que o resolva. A Xunta, polo que sei, acaba de poñer unha persoa para facer eso, acaba de... Dúas, vale, pois a ver se este ano temos máis sorte e realmente se poden executar todas as horas de axuda no fogar e non vai todo a remanente. Falábamos fai un momento do lixo. E, bueno, non vou falar máis do tema dos veciños de Arcos, pero chámame a atención que lle sigan chegando cartas e despois, cando vamos ver os incobrados que se van acumulando ano a ano no Concello de Carballo, xeimos en 4.400.000 de incobrados. Dereitos pendientes de cobro, 4.400.000. Quero decir que se fai moito fincapé o millón en algunhas cousas e noutras non tanto. Falando dos ingresos, que dicir, o IBI, que aquí na proposta da alcaldía, cando era das ordenanzas fiscales, decía que baixaba, sube, vaise recaudar máis. Bueno, eso xa non ten sentido discutilo. Hai partidas, claro, eso xa está clarísimo. Hai partidas das que non vou falar xa, porque podía enredarme aquí con anuncios en prensa que despois os presupostos din outra cousa totalmente diferente, sin ir máis lonxe. Anunciouse co aforro da luz, despois do concurso iban ser 200.000 euros. No orzamento, a baixada é de 70.000. A baixada no orzamento é de 70.000 euros. Non sei, despois, habrá que ver cando ao final, se realmente se aforra máis ou menos, pero os números non concordan cos anuncios que se soen facer. Hai detalles que non deixan de chamar a atención. Por exemplo, este ano consígnanse 2.200 euros para mantemento da páxina web. O ano pasado costou 6.000. Pero a páxina web leva parada dende decembro. Eu creo que desde que se jubilou Carlos Rodríguez non se actualizou. É como o Facebook do Concello, que non sei que non leva ahora, pero está pendurado a felicitación de Nadal. Un abre e o primeiro que sale é a felicitación de Nadal. Estamos a 24 ou 25 de febreiro. E xa para rematar, bueno, teremos que agardar logo a ese pleno específico do remanente, onde agardan sair a ombreiros, onde agardan que todo sexa, vamos, unha felicidade tremenda. Eu tamén teño dúbidas de que todos os compromisos que hai por aí collan, pero, bueno, vostedes sabrán o que foron prometendo e o que agora poden facer. Si me vou ca sensación, e a verdade é que me chamou moita atención cando estaba comentando o voceiro do Partido Popular, porque dixo que o do centro comercial aberto non había que cambiálo, pero que, bueno, literalmente dixo, deso sí que non teño o voso compromiso con respecto ao remanente. Eu non sei se hai compromisos tomados entre vostedes ou non sei a que se refería. Digo para que non lo explique a ver a que se refería, porque literalmente dixo, diso sí que non teño compromiso o compromiso voso, falando de subirlle a partida ao centro comercial aberto no remanente. Conclusión de todo, pois aquí uns e outros din que este é o pleno do gasto corrente, que este é un pleno que pouco menos que non sirve para nada, que hai que facer o trámite. É o presupuesto de orzamentos de toda a vida, porque non isto do remanente cadrou este ano prácticamente porque se liberalizou, se pudo abrir este ano por fin o gasto dese remanente. Entón, sí debería ser un pleno a ter en conta. A realidade é que vostedes hoxe están decidindo o destino de máis de 2 millóns de euros. De máis de 2 millóns de euros, independentemente de todos os gastos comprometidos e de todo o que non se pode mover. E vostedes hoxe están decidindo que lle dan 60.000 euros á prensa, que poñen 220.000 para festas, que lle dan 85.000 ao renteiro, que meten 300.000 máis para subvencións case todas directas, ou que só hai 30.000 euros para emerxencia social. Todo eso están decidindo vostedes. Por outra banda, están decidindo que casi non lle consignan nada para medio rural, que non hai nada nestes orzamentos para autónomos, para comerciantes, para hostaleiros, que non hai nada para cuidado da terceira idade, que o centro comercial aberto só ten 6.200 euros, ou que non hai nada para emprego. Todo eso estáse decidindo hoxe nun pleno, o que vostedes, con algúns apoios, están intentando restarlle importancia, e penso que, estamos seguros de que facendo ben destes orzamentos podían salir e ser moi útiles para os nosos veciños máis ben pronto que tarde. Pero, bueno, seguiremos nas mismas e non vai cambiar nada. Así que, nada, moitas gracias e ata a próxima. Ricardo. Sí, bueno, en primeiro lugar, o que dixen na primeira intervención, non sei se nos vai chamar ao grupo da oposición para negociar a incorporación do remanente. Non o sei. Non teño compromiso. Non teño compromiso. Por certo, o compromiso que ten o alcalde comigo
con respecto a estas cousas, é o mismo que ten contigo, é incorporar as cantidades que non se gastaron o ano pasado. O ano pasado estaba 6.200 para a subvención de centro comercial aberto e sigue estando o mesmo. Por iso digo, non teño compromiso. Si teño compromiso en canto a que as cantidades do ano pasado vanse gastar neste ano. As que aprobamos no remanente, na segunda. Claro. Sí, bueno, eso teño contigo e con Sofía. É o mismo compromiso. Con os 300.000 euros e os 100 ou 150, non me acordo. Que eu sepa, non volvemos a falar dese tema, verdad? Eu non. Comigo, digo. Non, nin contigo nin con nadie. Pois, efectivamente. De todas formas, xa che digo, espero salir daqui co compromiso de que se vai negociar a incorporación do remanente. Si hai que facer como ano pasado, chamar 20 veces, eu farei, non te preocupes por eso, pero gustaríame salir con ese compromiso. Creo que sodes conscientes de que o sistema de aprobación deste orzamento non foi o máis adecuado. Neste momento non se pode estar pedindo unidade e que todos vayamos a unha e que ao mesmo tempo se nos dé isto con 4 días. Pasouvos con nós, pasouvos cos sindicatos, pasouvos coas asociacións. Espero que non pase para a modificación do remanente. Sempre vos lo digo, vos tendes maioría absoluta, podedelo facer. Podedelo facer, se queredes contar con nós, por parte do Grupo Popular, polo menos, aí estamos. Se non queredes, pois nada, non hai problema ningún tampouco. En canto ao que decía o BNG, retirada dos orzamentos. Eu digos que non o fagades, porque mentras non estén aprobados inicialmente o orzamento, non se pode modificar, e polo tanto non se pode incorporar o remanente. Poderías incorporar o remanente a este orzamento? Non. Pois entonces temos que aprobar inicialmente e facede o canto antes. O meu punto de vista é ese, que o fagades canto antes, que teñamos aquí o pleno resolvendo as alegacións canto antes e que se incorpore o orzamento canto antes. Ben, se pode ser que non solamente veña o tema da incorporación do remanente, senón todo o que nos acaba de decir. Mira, a modificación da ordenanza de emerxencia social. Se vos creedes que pode ser máis funcional cambiándoa, nós apoyarémolo. A mí o que me parece é que non é necesario cambiála. O que é necesario é empezar a aplicala. Pedimos varias veces que ya comunicades, esperte un momento, que ya comunicades e que ya explicarades tanto a Cruz Roxa como a Cáritas. As ordenanzas permiten que satisfagan a necesidade inmediatamente tanto Cáritas como a Cruz Roxa e que despois xestionen eles o cobro por parte do Concello. Eso está na ordenanza. Cantas veces se fixo? Ninguna. Por qué? Porque non o saben. Tú vestes esa reunión, eu dixeno polo menos 4 ou 5 veces que lle explicarades aos responsables de Cáritas e de Cruz Vermella como funciona a ordenanza. Polo que eu sei, non teñen ese coñecemento, eles cubren a necesidade e aí queda a cousa. O que decía Adolfo, ten toda a razón do mundo. Isto non é unha política, a política de calidad non debe ser a do Concello. Eu comprendo que é moito máis fácil facelo así, pero pódese compaxinar as dúas cousas e que non estén soportando eses gastos Cáritas e Cruz Vermella, senón que se faga por parte do Concello, coa colaboración diles sempre. Vamos a ver. O resto de bases. Acabas de decir que o resto de bases refíreme ás bases de autónomos e pequenas empresas. Acabas de decir que as estades modificando. Vos ou a empresa? Pero vos ou a empresa? A empresa tamén. Digoche porque eu, por a documentación que vin, o contrato coa empresa acabou o 1 de setembro do ano 2020. Non sei como tendes eso. Non está acabado xa, como contrato. Está acabado. Están facendo por... Por los morros. Por los morros. Bueno, seguide contratando. Xa tuveste tamén axuda axuda non, eso por parte do SAF, que tamén foron boa xente. Eso está ben. Con cuanta millor xente contratedes, millor. Ben, dígovos, sabedes que a Xunta de Galicia ten previsto permitir que os concellos se adiran ás bases de autónomos e que os concellos colaboren coa Xunta de Galicia. Aforraríades o tema de bases e, dende logo, descargaríades ao concello de toda a xestión que levaron. Xa vos lo dixen algunha vez, tendes outra opinión distinta da miña, pero é moi difícil que unhas bases que non van a axuda directa, senón que van a reintegro de gastos feitos, chegar a todo o mundo. É moi difícil.
É moi difícil. As da Xunta de Galicia son axuda directa. Se vos aportades os cartos ao fondo da Xunta, poden chegar aos hosteleiros do Carballiño con moita maior facilidade. Para vos, é o que vos dicía, acaba de facer un convenio coa Xunta porque non poden, o sea, para que vos xestionen as multas COVID porque é difícil. Pois canto máis isto, non? Pois se ao final eso pasa, é a Xunta que o fará se hai suficientes concellos adheridos. Pídevos que valoredes esa opción e que a fagades. O tema do Obradoiro. Vamos a ver, Paco, tú non podes chegar a un pleno do Concello de Carballiño e decir que os obradoiros dados a Xunta sin baremo. Porque o baremo está publicado no Diario Oficial de Galicia. E se ti ten máis puntuación conforme o baremo, pois danche o obradoiro a ti e non lle dan a CEA. É tan sinxelo como eso. Cal é o sistema para que che o den? Por mellorar os proxectos, mellorar a puntuación, saber cales son os conceptos puntuables e traballar para subir esa puntuación. En canto a productividade e gratificacións, o que vos digo é que fagades unha regulamentación. Comprometiste por fai 3 anos a facela. Está sin facer. O de multas COVID, dixen dúas cousas, que non está incluído en ingresos, que debería estar, pero que é moi difícil de cuantificar. Aí estamos de acordo. E despois, que vos comprometades tamén a que todo o ingreso que se teña por ese concepto, por multas COVID, chegue a cubrir precisamente os gastos COVID, non? Autónomos, profesionales, que se incrementen as cantidades previstas con eses cartos. Ben, bueno, en canto ao tema do Arenteiro, que tamén me gustaría falar un pouco disso. Parece que o problema do Concello de Carballiño é a subvención ao Club Deportivo Arenteiro. A verdade é que non sei canto era antes de ser o concelleiro aquí, pero penso que está igual, non? Os 85.000 euros, máis ou menos é a mesma. Leva sendo varios anos, non? Ben, non creo que se poida centrar todo isto, decir, non, se lle quitamos ao Arenteiro, mira, o Arenteiro quitarás o Chiquet. Eu son o primeiro que non son partidario dese tipo de subvencións. A clubs deportivos máis alá das escolas deportivas. Pero si é verdad que o que non podes facer é comprometerte a unha determinada subvención con un club de fútbol, con unha asociación cultural para que realice unha determinada actividade e despois non darlle na mitad do exercicio. Eso non se pode facer porque é prácticamente condenalos a desaparición. Que é unha cuestión que se pode estudiar con tempo, sí, que non podes deixalos colgados e con obligacións a máis dun ano. Ben, volvo a decir, penso que a xente non está demandando unidade. Vexo aquí que non é fácil, para os grupos políticos dar unha imaxe de unidade, pero penso que temos que facer un esforzo. Por a nosa parte, vámoslo facer, tanto co grupo de goberno como cos grupos da oposición. Se vos queredes contar coa nosa colaboración, volvo a decir, téndenos para o que faga falta neste sentido. Espero que se produza esa chamada, nada máis. Gracias, Ricardo. Ben, nada, pero por parte dicir que, bueno, dicía a Sofía que se pregunta se queren unha piscina municipal climatizada a calquer veciño, seguramente non haxe ninguén que diga que non. Outra cousa é que diga que non, que prefieren non tela, pero outra cousa é se lle dixo que tens que quitar a costa de executala, non? Eu penso que é unha boa idea, pero non é real agora mesmo, non? Despois o tema de criticar a inversión na piscina, dicir que non quere que se peche, pois para nós é contradictorio, non? Porque fai falta facer esa intervención e é necesaria. Respecto ao tema de se non se é socio do CCA, pode solicitar igualmente o bono ou inclusión na plataforma, e dende logo, pois, en Galicia e en España, en todo o mundo, seguramente todos os colectivos comerciais queren cartos e quen mellor coñece a realidade que eles mesmos. Por eso, moitas, non só no Carballiño, non a nivel provincial ou autonómico, eles mesmos son quen executa os seus propios programas. Efectivamente, hai 6.000 euros que prácticamente serán para gastos de mantemento do CCA, pero nós temos que dicir que seguimos en contacto e calquer iniciativa ou necesidade que poda ter tanto o CCA como nos propoña calquer comerciante do Carballiño, como vivimos facendo nos últimos anos, se terá en conta e se intentará cubrir na medida das posibilidades. Despois o tema de comprar o Arenteiro con Cambados, bueno, xa é un tema zanxado que non vou entrar, pero si é certo de que a financiación do Cambados non era por parte do Concello, e no caso
do Arenteiro, pois ata onde eu sei a financiación ou a aportación do Concello é bastante importante para o Concello, pero é bastante irrelevante ca cantía que se necesita anualmente, non? O tema de apoio a hosteleiros, comercio, colectivo social, hai 2 ou 3 meses aquí xa aprobamos unhas axudas que se van a executar este ano. Polo tanto, o compromiso con iles é indiscutible. E despois, respecto, Adolfo, eu dixen o que dixen, está claro que non o Consello de Participación Ciudadana non funciona de cine, pero dende logo eu creo que o que si funciona de cine é a disponibilidade deste goberno que ten para escoitar aos veciños e dende logo a maioría das accións que se refliten tanto nos orzamentos na medida de maniobra que nos permite, como tamén no que adiantou o alcalde do gasto do remanente, pois responde ás necesidades que eles nos transmiten. O tema das bases de emerxencia, xa digo que o noso objetivo é que sexa menos restrictiva, tamén vostedes teñan constancia das mesmas. Xa digo, diálogo tanto cos colectivos, cos veciños e con todo o mundo. Polo tanto, nesta intervención, pois, xa remato. Alcalde, podo intervir un segundo? Sí. Dada a polémica que se xerou por alusións disso, polo do fútbol, xa está resolto. No, pero digo, creo que foi un malentendido, non? Por favor, que foi un malentendido. Quero retirar o comentario do Cambados. Eu só quero referíame a aqueles clubs que ascenden con cartos, e sempre falaba do Concello de Carballiño, e se Argimiro se sentiu ofendido, esa non era a miña intención, nin el, nin toda a directiva, nin a ninguén que puidera interpretarme mal as miñas palabras. Quero deixar claro que, oye, que retiro o comentario e que non... Así o dixen eu, Sofía, porque entendía que non... E que non era a miña intención, simplemente me estaba referindo a aqueles clubs que ascenden pois a golpe de talonario, e perdón a todos aqueles que se poidan sentir ofendidos. Bueno, pois son admitidas, penso, por parte de Argimiro, non sei se... Sí, por supuesto, claro que sí. Sí, non? Bien. Bueno, xa para rematar, eu creo que, digo, porque é un punto que tocaxe os 3 grupos, a pouca efectividade que tuvo eran as bases de emerxencia social, se é necesario modificalas. Aí, bueno, pois eu creo que sí, máis que nada porque hai moitas cortapisas polo propio... Puxemos aí uns baremos de rente e pren, unha serie de cuestións que limitan moito a operatividade, de acordo? No cotidiano. Despois, o convenio que nós, ou a maneira que temos de traballar con Cruz Roxa e con Cáritas, para que quede claro, non nos mandamos a cola, Nos collemos o teléfono e arreglanos un problema nun minuto de pagar un recibo de luz, de pagar un alugueiro para que non teñan que desahucialos. Non é que vayan ali a facer a cola, é outra cousa. O tema dos alimentos e a propio funcionamento interno de Cáritas. A nós si nos solucionan temas que son moi difíciles. Imaginados, o tema do transunte, tú viviche, Rodolfo, cando fuches concelleiro, chegaxe o tipo entre que arreglas con un ou pides a favor ti como concelleiro a título personal, co do hostal, para que cho collas e cho... Isto arreglano moito máis rápido, de acordo? Un alugueiro, olles, nós entre que nos poñemos informe de intervención, informe de non sei que, está o tipo máis desahuciado que calquera. Entonces, bueno, quero dicir que un pouco neste contexto foron esas aportacións extras que se fixeron, e quero agradecer o traballo feito por Cáritas e por Cruz Roxa. Entendo claramente a diferencia entre o que pode ser nunha situación normal o papel de Cruz Roxa, que terá a subvención que se recolle no orzamento, que é de 3.000 euros, e Cáritas de 6.000, nunhas condicións normais, a esta situación de excepcionalidade que tuvemos que abordar. En canto ao orzamento en sí, bueno, Sofía, nós evidentemente non o vamos retirar. Eu creo que o que importa aquí é aprobarlo canto antes. Ojalá o tuéramos a principios de xaneiro para poder darlo e aprobarlo, ou incluso a finais do ano 20, para poder darlo, porque nós canto antes teñamos o orzamento, como comprenderá, moito millor. Vamos a remolque, xa o teremos en marzo, e esperemos que no próximo pleno pois podamos traer o que é as grandes líneas de disposición do remanente, evidentemente. Aí, bueno, pois
din que vai gastar máis do que hai. Bueno, os compromisos que teño son os meus como alcalde. Evidentemente que son os que teño que cumplir porque son compromisos que tuve con xente e con veciños. Eso é así, é a política. Que llevamos a faltar os pés a algún? Bueno, iso sí era unha pintada e é unha realidade. Tamén o dixeron na última campaña electoral e algunhas faltamos yo. Cos votos nas urnas, sí. É a realidade. Entonces, bueno, eu que sei, non sei. Que funcione non quere decir que sexa ético. Efectivamente. Bueno, non, ético sí, porque a xente o que quere é limpiar calle, que lle faltes as calles e lle arregles os problemas, Adolfo. En xeral, digo, eu Que lle arregles os problemas é unha polo que vexo, bueno. Mirad unha cousa, facemos un receso de 10 minutiños, vale? Hai que votar. Hai que votar. Pídovos a todos antes de votar que tracedes de que sexan 10 minutos, vale? Para que non nos vayamos a 20. 10 minutos, vamos parar. Eu digo, 10 ou 15, prefiero que quedemos 15 se queredes. 15. As 12:05, vale? Bueno, votos eu entendo, Nacho, que a favor PSDG, polo que se... Abstención PP. E, non sei, Adolfo, abstención ou en contra? No, en contra. En contra. En contra, Esco e Bloque.